Qué himno más feo, coño. Qué himno más feo. ¡Vamos, carajo! ¡Vamos! ¡Vamos! No me voy a poner a dar voces aquí un lunes después del fin de semana que va. Lo siento mucho. No prometo ponerme, ya digo, a hacer un escándalo a golpe del lunes 26 de mayo, pero amigos y amigas. Amigos y amigas, efectivamente, estamos en Europa. Estamos en Europa, Estamos en Europa. Vengo en plan relajado. Lo siento si esperabais otra cosa. Vengo tranquilo, sosegado, reflexivo. Este va a ser un directo para la fiesta, un directo para la reflexión, un directo para recordar. No pasaremos facturas a nuestros queridos tertulianos. No toca, ya tocará posteriormente. Pero amigas y amigos, el Celta va a jugar la UEFA Europa League 2025-2026. ¿Quién carajo nos lo iba a decir? ¿Quién carajo nos lo iba a decir? Pues alguien nos lo diría, ¿no? Alguien tendría pinta de decírnoslo. No sé ni qué decir, tío. No sé ni qué decir. Estoy. Rollo Zen, dice en absoluto. Estoy. No sé ni cómo estoy. Estoy, sinceramente, quiero ser sincero con vosotros. No he procesado todavía. No me ha dado tiempo. Y no sé qué más falta. O sea, no sé si tengo que ver los bombos dar vueltas para los grupos. No lo sé, no lo sé. Igual es haberme perdido tanta celebración o no. No haber estado en Getafe, igual, de haber estado en Getafe, pues ya te metes un poco en el papel. Pero estoy fuera de forma ahora mismo. O sea, no lo entiendo. No entiendo que este sea el último directo post partido de la temporada. Que vayamos a jugar Europa League otra vez. Que vamos a disfrutar mucho. Vamos a disfrutar muchísimo, estoy seguro. Estoy seguro de que por encima de títulos, minutos a canteranos, dinero que entre, dinero que sale, fichajes, vamos a disfrutar como putos enanos. La verdad es que sí, no fue lo mismo, pero... Pero me vi parecido, a una temporada antes de esta camiseta. Ahí está aquí. Que cambió ya hasta el logo. Una temporada antes de esta camiseta. Viendo cómo aquel equipo competía cualquiera. Yendo al instituto más ancho que nada. Después de ir a Vigo a ver al Celta cada fin de semana. Y volvemos a estar ahí. Volvemos a estar ahí. Fue un camino intenso, amigos. Fue un camino intenso, pero aquí estamos. Una victoria de mucha gente. De mucha gente. De apuestas. De ideas. De gente que sobrepone unas cosas por encima de otras. No proceso. Lo siento en el alma, de verdad. Me encantaría sacar aquí confeti y ponerme a bailar y de todo, pero soy sincero desde el principio. No he asimilado que el Celta va a jugar Europa el año que viene. No estoy en eso, no estoy en eso. Estoy en que la próxima jornada, a ver quién toca. A ver si puedo cambiar turno para ir a Balaídos o cosas así. Saudillas desde Europa. Saudillas desde Europa. Ay, mamá querida, que vamos a jugar Europa. Qué animalada. Qué animalada. Ay, Dios, Dios mío, Dios mío. Bueno, tenemos que hablar de muchas cosas, ¿eh? ¿Qué haremos hoy? Haremos lo que queráis hoy. Hoy hacemos lo que vosotros digáis. ¿Qué inicio con tan poco ímpetu? Me da rabia, ¿eh? Me da rabia. Me da rabia, pero... Ostra, ostra. Tengo la esperanza de que nos quede todavía más que celebrar el año que viene, sinceramente. Más que este incluso. Buah, buah. Bueno, bueno. ¿Qué vamos a hablar hoy? No lo sé. No sé qué vamos a hablar hoy. Hablaremos del partido, no vamos a hablar prácticamente nada. Haremos un poco resumen de la temporada, cómo lo hemos vivido, cómo hemos vivido la celebración. En Getafe, alguno que estuviera por ahí, que supongo que está aquí en el chat. Cómo lo vivió la gente de Vigo también. Yo solo puedo hablar de cómo se vivió un poco la noche viguesa el sábado. Acabé de trabajar a las 12 y a eso de la 1 arranqué para Vigo. Se me jodió el coche.
y conseguí llegar a Vigo finalmente. No, conseguí llegar a Churruca a las 3:30 de la mañana. Y ahí estuve, sí señor. De hecho me metí, bueno, no sé si lo habéis visto, lo habrán visto mis queridos seguidores de TikTok, que ya suma 311.000 visitas en TikTok. Fiesta con jugadores, sí señor, en un pafeto de Vigo. Un pafeto de Vigo, a mí me dijeron, están los jugadores en tal sitio. Llegué allí, llegamos a la puerta, no se podía entrar, ya no dejaban entrar a nadie, no sé qué, no sé cuánto. Entraban amigos de jugadores, familiares y estas cosas. Bueno, amigos, pues la insistencia y el saber hablar con gente de allí de la puerta, acabamos dentro, sí señor. Acabamos dentro escuchando a Óscar Mingueza y Borja Iglesias pinchar a Ozuna. Efectivamente. Y a nuestra querida presidenta completamente desbocada en el piso de arriba. Efectivamente, amigos, efectivamente. Ay, madre mía, ¿de qué hablaremos hoy? No quiero estar aquí más tiempo solo. Quiero ya meterme con la gente y que me digan algo, porque esto es una cosa... Es una cosa, amigos, es una cosa histórica. Realmente es una cosa histórica. La realidad es que es una cosa histórica. No tiene otro nombre. Habrá que analizar, ya digo, fríamente, no solo lo improbable, sino lo meritorio que es lo que consiguió el Celta de Vigo esta temporada. ¿Qué consiguió? ¿Cómo lo consiguió? ¿Y qué precedente sienta? ¿Qué precedente sienta? Beretiño nos pregunta en Twitch, ¿ganó el Celta? Yo quiero pensar que sí, que ganó el Celta. El otro día creo que ganó el Celta. Y no solo eso, amigos y amigas. Que vosotros estáis aquí tan tranquilos, como si no pasara nada. Pero yo he estado trabajando para vosotros. Sí, para vosotros. ¿Y qué tenemos? Ha vuelto, nada más y nada menos, que los mensajes del chat en pantalla. ¿Quién lo estrenará? Debería estrenarlo una membresía de más de uno que prometió Primes, prometió membresías en YouTube si nos clasificábamos a Europa. Deberíamos estrenarlo con una membresía y poner en pantalla el mensaje del chat por fin. Allá ustedes. Si hoy no es el día para dejar las membresías, ¿cuándo será? Que estamos en Europa. Que estamos en Europa. Impresionante. Más de 4.000 personas, en mayoría papando 600 kilómetros de ida y vuelta para el partido. Lo de Getafe tuvo que ser impresionante. Un FOMO, amigos. Un malestar por no poder estar. Mal. No lo disfruté mucho, pero estuve bastante jodido. La verdad. Estuve ciertamente jodido. Pero difícil estar jodido. En absoluto ha regalado 5 miembros. Eres leyenda. ¡Vamos en absoluto! Espectacular. Y le toca a Nico una membresía. Increíble en absoluto levantando esto. Vamos allá. A ver un momento. Impresionante. ¡Qué golazo! En absoluto se ha hecho. Bienvenido a Gola. En absoluto se ha hecho. 6 meses son De pronto canto, isto vai comezando. Derrabe forte, que se escoite ben alto. Todo é distinto, cando entro no estadio. Eu veño a verte, será porque te amo. Unha fouteza, seguimos pelexando. O meu orgullo, sempre estar animando. A tradición é estar aquí berrando. Con corazón vou, será porque te amo. Delta nada vai, seguimos alentando. Y los meus delta verás, juntos imos sumando. Canto por ti, un sentimento celeste.
Un sentimiento celeste que nace y que crece dentro y fuera de mí. Vengano xuntos, Paixón en cada encontro. eu son celtista, celeste ata o fondo, levo este escudo ata ¿Os imagináis que ahora no se está escuchando la música? o infinito, pase o que pase, sempre estarei contigo, con a fauteza, Seguimos pelexando. o meu orgullo, sempre estará animando, a tradición é estar aquí berrando, con corazón vou, será porque te amo, Celta, Celta nada máis, seguimos alentando, imos meu Celta verás, juntos imos sumando, se canto, canto por ti, un sentimento celeste, que nace, que crece dentro y fuera de mí. Un sentimiento celeste que nace y que crece dentro y fuera de mí. ¿Qué público tenemos? ¿Qué público tenemos? Por favor, ¿qué público tenemos? Madre de Dios bendito. Estás como Carreira otro día. Qué fenómeno Carreira, qué fenómeno Carreira. Ídolo Carreira. Firma, firma, firma. Mandei un bico a Carreira. Tiña que haber feito. Ay, mamá querida. Moitas gracias en absoluto. Aparece 999 para dar las gracias. Y Jorge Iglesias Lorenzo. Oye, espera un momento. Antes de nada, no empecemos con mendicidad de time. Pero, mendicidad de time, ¿eh? ¿Dónde quedaron aquellos tiempos? Tengo una pregunta que haceros. No sé si es un poco indiscreta incluso, pero ¿alguien conoce a... Igual lo ha retirado o algo. ¿Alguien conoce a Daniel Piñeiro? ¿Está presente aquí Daniel Piñeiro? Daniel Piñeiro decidió el domingo a las 3 de la tarde enviar un PayPal de 50 euros con la nota Primera Europa League. ¿Cómo? ¿Cómo? Y aparte, el PayPal, que lo di yo di mi PayPal cuando hicimos el benéfico hace 1 año y medio. ¿Cómo? Ahora sí, Pablo, está dentro del programa, era la que tocaba. Ahora sí, en absoluto. Ahora sí, en absoluto. ¿Qué cosas sabe en absoluto? Qué barbaridad. En absoluto es lo más grande que hay, macho. ¿Quién carajo, tío? ¿Quién carajo? Oh, Piñeiro, guíanos. Piñeiro se está guiando hacia un futuro mejor, amigos. Haced caso a Daniel Piñeiro, que yo no sé si se confundió, si es alguien de aquí, si, no lo sé. Si iba borracho, no lo sé. No sé nada, pero Piñeiro, eres prácticamente un hermano ya. El hermano que nunca tuve. Sí, señor. Bueno, amigos, que no sé ni qué decir. No sé ni qué deciros. Vamos a ver. Vamos a ver cosas, ¿no? Porque ya que estamos aquí, de verdad, no conseguí cambiar el turno. Vi el partido en el trabajo, pero no vi el partido en el trabajo normal. Llevé mi camiseta rigurosa del Celta y mis calcetines verdes de Yago Aspas. Sí, señor. Los jefes se rieron y se mofaron de mí notablemente. No tienen ni idea. No tienen ni idea. Bueno, espérate que me suena.
Qué tío grande, Claudio Giraldez, Qué tío grande. Ahí salía de uno y entraba otro garito a las 6 de la mañana. Tío grande, Claudio Giraldez. Ourensanista, seguro. O el de Aspas Cadereita, vale. Pero de Borja, mamma mía. Feito na Madroa. Qué aura, feito na Madroa. Pero ¿cómo vas a aparecer con una... Qué hostia de realidad llevaron algunos, Viendo lo que consigue el Celta con tan poquito. Va durísimo. Va durísimo. Este tío va duro. Qué crack, macho. Qué animal. Estamos aquí hablando pura palabrería, pero tenemos ahora que analizar. O sea, ya han pasado un par de días. Hay que repasar cómo fue la temporada. Jugadores como en minutos. Partidos clave. Reflexionar, amigos, reflexionar. Porque no todo en el fútbol es esto y hay que saborearlo bien. Sin duda ninguna, vamos. Sin duda ninguna. They are doing exactly what I told them. No me hace ni caso. Vaya tela, Jorge, vaya tela. Con lo que tú has sido, con lo que tú has prometido, Jorge. Con lo que tú has prometido con tu rana, Increíble. ¿De dónde era esa rana? Me suena un montón esa rana. De una serie. ¿Quién es Ever? Perdonad la ignorancia. Haces vídeos nivel Celta Media incluso mejores. ¿Quién es Ever? Ay, no puedo buscar a Ever así por aquí. ¿Y aquí? Ever. Ir al canal. Pero Ever no tiene vídeos subidos. Tiene shorts robados a la liga. Ahí me estáis tomando el pelo. Bueno, hace shorts. Ah, ahí está. Vale. Pero seguro que no hizo un short como el mío. A ver otra vez. A ver. Oh. Uy, Dios. Le voy a quitar la música porque se nos va a ir el copyright todo al carajo. Esto, amigo, esta gente. Literalmente, Fade y Eladio Carrión. Uy. Uy, a ver si no peta esto. Hemos vuelto a la normalidad, ¿no? Flipé con tu short. Ahí viste. Espectacular, amigos. Estuvo graciosa la noche. Estuvo graciosa, no cabe duda. Madre mía. Bueno, ¿qué? ¿Tenemos tertulia aquí o qué pasa? Siempre me la lían igual. Oye, ¿puedes estar antes de 20? Sí. En realidad, solo Mario Seijas responde a la llamada de la selva. A ver, que preguntaba por ahí alguno de Carreira. ¿Qué pasa con Carreira? Yo creo que se tiene que quedar Carreira. Lo último que hablé con cerca, muy cerca, era que estaba la cosa, que valga la redundancia, que estaba la cosa cerca. O sea, que avances significativos. Aparece Osasuna por ahí, pero parece que acaba de fichar a un tío del Lega o algo así para el lateral derecho. No lo sé. Yo me parece muy difícil que no siga. Apuesta, pura apuesta. Entonces la bufanda no resulta, Está apretando la cabeza. Buah. Comeza, carallo, que teño sono. Hombre, hoy no es día para tener sueño, Rick, por favor. Por favor, Rick, por favor. A ver.
Impresionante, amigos, impresionante, impresionante lo del Celta Vigo. Celta de Vigo, Celta de Vigo, Celta de Vigo, lo. Oye, y la gente que fue al... Su vídeo se puede hacer un chisquiño audio. ¿De qué? Pues eso no sé si se puede. Una pregunta, los que fuisteis a Plaza América el día siguiente, ¿cómo es eso de cantar sevillista el que no sevillista el que no vote? Pero ¿cómo que sevillista el que no vote? Desgraciados, miserables, mangantes. La verdad es que debía ser jodido, ¿eh? O sea, lo del pobre Alfon, que estoy viendo aquí que la novia subió ya un mensaje diciendo gente que me llevo de Vigo importante, no sé qué. Rosier, JBM81. Rosier, ha fichado a Rosier Osasuna. Sevillista el que no vote. Tenemos vídeo de eso. Me gustaría ver vídeo de eso. Sevillista el que no vote. A ver, no, me cago en la hostia. Jorge Iglesias Lorenzo se ha hecho miembro. Bienvenida, arroba. ¡Vamos! ¡Vamos, Jorge Lorenzo! ¡Vamos, Jorge Lorenzo con la moto! Ahí está, un tío cumplidor. Un tío de palabra. Sí, señor, sí, señor. O teu audio está baixo con tertulios alto. Bueno, de momento non será o caso, ¿no? Pero pode ser que sí. Pode ser que sí. Tentarei non. Joder, pois o gallá coñecer a alguén que saiba de OBS, tío, porque eu non me entero de nada. De feito, si cando poño música tal, vai por os cascos, ni siquiera vai por interno. É que non entendo, tío, non entendo nada. No sé si te acuerdas, pero estuve de tertuliano contigo en la previa de la Real Sociedad del año pasado. En la previa de la Real Sociedad del año pasado. Hostia. Jorge, pero... Hostia. No me acuerdo de eso, ¿eh? No me acuerdo de eso. O sea, el de la Real no eras. Era Pablo Barea, el de la Real. Si no me equivoco. No lo sé. Amigos, estamos dando unas vueltas. No tenías invitado, pediste en el chat y pediste un médico en la sala y apareció un médico en la sala, ¿eh? A ver, ¿esto qué era? ¿En la previa o en el post? En la previa de la Real Sociedad. Vamos a ponerle cara a Jorge y nos vamos ya a la tertulia, sea como sea. No lo encuentro. De la Real Sociedad entiendo que no es la Real Sociedad de Copa del Rey. Soa moito máis baixo que os demais normalmente. Sí, escuché alguno y sí que es cierto. Sí que es cierto. Tenéis toda la razón del mundo. Intentaremos corregirlo. De cara a la temporada que viene, intentaremos amañarlo. Por cierto, no se ha acabado la temporada, ¿eh? No se ha acabado la temporada. Tenemos todavía vender, ceder o mantener y las notas uno por uno. Hoy como mucho haremos repaso y daremos el MVP y el pufo de la temporada, eso puede ser, pero con calma, con calma. Repartiremos los directos en estos próximos 7 días más o menos. Así que veremos amigos, veremos. Me gustaría empezar la tertulia, pero no tengo un marco para 2 personas. Señor Alex, ¿dónde estás? Tranquis con Alfon. Luis 2109 se ha hecho miembro. Bienvenido arroba Luis 2109 celebrates 19 months of membership. Hemos vuelto. Fer López 2 puntos Giralcop. Vaya vergüenza que el Mister no esté en los mejores DT de la temporada. Toda la razón del mundo, toda la razón del mundo. Luis, 19 meses de miembro. Increíble. Lo que luce el miembro Luis, increíble, amigos. Increíble. Grande Luis, el más grande de todos. Lo siento por los demás miembros, pero
Luis es el uno. Luis es el uno. Ya desde el principio aquí estaba Luis, ¿eh? Y Luis era otro de los que participó alguna vez en las tertulias. Me estoy dando una vuelta impresionante. Luis, muchas gracias, muchas gracias. A ver si te pasas por aquí cuando fichemos un peruano, aunque sea. ¿No? ¿No? Digo yo. Yo aquí no veo nada, querido Jorge. De hecho, contra la Real jugamos antes que contra Osasuna. Después fue Getafe. Jorge no será Colloada. Jorge no será el mítico Colloada. Porque de Colloada, lógicamente, sí que me acuerdo. No será el mítico Colloada. ¿Se vive increíble? No, lo siguiente. ¿Cómo entraste al deseo? Muestra tus cartas. No lo sé. Soy Colloada. Jorge es Colloada. Joder, Colloada 11. Claro que sí, así sí que me acuerdo. Qué fenómeno Colloada. Bueno, Colloada, ¿qué opinas de Colloada? Qué crack, Colloada, qué crack. Bueno, ahora sí. Vamos a dejarnos de Colloadas. Y pues a ver cuándo vuelves, Colloada. A ver cuándo vuelves. Vamos rapidísimamente. Ahora sí, amigos, sin dar más turra aquí, que ya no sé ni lo que digo. Qué narrativa más mala tengo. Por suerte, aparecen aquí dos personas. ¡Hostia! ¡Hostia, eso qué! Un minero. A ver, un momento. ¡Hola! Ahora sí. Buenas noites. En riguroso y directo. Ves como non se escoita tan alto a Mario Seijas? Como andamos? Boas noites. Eu saludo con tranquilidade de momento. Eu cos pés. Eu ando cos pés. Escarallado da resaca, que ainda me dura a resaca do sábado. Vou baixar o volumen porque a xente se queixa de que falades moi alto para decir tonterías. Así que creo que a ver se agora estamos un pouco máis nivelados. Boas noites, que pasa aquí? Que tranquilidade vexo, joder. Isto non pode ser. As tonterías non se din ao principio do programa, cando apareces ti só. Oye, que estaba para eso. señor Alex, he de decir que estiven vendo vídeos de hemeroteca desta canle e este señor xa apostaba que íbamos a Europa nun vídeo subido o 11 de outubro. Creo que merezco unha disculpa despois. Eu. Creo que merezco unha disculpa despois de intentar botarme do barco. Penso que merezco unha disculpa. Oye, temos un grupo no que falamos casi a diario e non vin tal corto por aí. Eu, cando o mostres, o creo. Mentras tanto, non. Só terás. De feito, a xente no directo escoitará despois. Para o directo, Bueno, que me contades? Que me contades? Xa tranquilidade, no? Luns, é que eu chego, sí, de verdad, emocionalmente agotado. Non teño espírito xa de... O baixón despois da festa. Por que estamos así? Porque o celtista de Ben deu todo no fin de semana. O sea, eu non teño... A palabra é intensidade. Intensidade todo o finde. Todo o puto finde. Increíble. Home, o sea... eu o día anterior, de verdade, que ata me costou dormir. Eu estaba moi nervioso. Pero moi nervioso. Pero bueno. Ao final acabou todo ben. Acabou todo ben. E ben que seguirá. Eu teño esperanza en que a cousa siga máis. Non sei de que deberíamos falar hoxe. Sinceramente. Home, claro que debería ir a máis, por suposto. Por suposto, irá puro éxtasis. Ajá. Gañaremos a Conference e... A Conference. A Conference, a Europa, coño. O obxectivo de Mario Seijas para o que ven non é a permanencia, gañar a Conference. Moi ben, Mario Seijas. Vamos evolucionando. Tes toda a razón do mundo. Bueno, é un decir. En plan, hai que competir. Todos os partidos que hai que pensar é competir, non andar xa poñendo... Facendo como é castillos de naipes, que despois pasa o que pasa. Bueno, amigos, como estades? Antes de nada, quero saber de vos. Que tal? Como pasastes este fin de semana?
reflexións. Donde vistedes o partido? Si fustedes á celebración ou celebrastedes pola Coruña adiante cunha cerveza en cada mão. Quero saber de vos, como se vive un partido así? Os que non estabades traballando como un subnormal. Nunca reflexionei tantas veces en Cada un deixar un traballa traballo. como que é. Nunca pensei tantas veces en deixar un traballo. Estuve en Cada un jodido. traballa como que é. En fin. Pois mira, eu, porque supoño que é un pouco máis tal, houve un festival maravilloso en Rábade gratuito que se chamaba Entre Pontes, donde viñan varios artistas tanto en galegos como a nivel nacional. A min gusta, é outra das miñas paixóns, a música en xeral. Así que, pois nada, fume para ali e como teño Movistar no móvil, Ostra, a hora do partido senteime e mentre estaban os concertos, pois estaba ali co móvil e cunha pedazo de birra e cando se me acababa mandaba meu primo porque me foran por máis bien. Non me movía nin mal nin tal. Ao cal lle mando un cariñoso saludo que máis que primo é como a meu irmán pequeno. Eu quero moitísimo e, bueno, saleu todo a pedir de boca porque nada máis acabar o partido, madre mía, eu non sei canto, eu de verdade, non sei o que me colleu aí no corpo, pero incluso non sei como cheguei á casa, o sea que... oye, Manuel Ramos que nos comenta aquí. Para mí fue una celebración especial porque fue la primera con mi hijo, que lo vivió como nunca. Me lo llevaré como recuerdo para siempre. Queremos saber, xente do chat, como estades e sobre todo como vivistedes ese partido e a posterior celebración. Señor Alex, con esa estampita na gorra. A ver, podes acercarte un pouco así. No, é novo merchandising ben da Fundación. Ben se ve con E. Ah, no, vese ben, claro que se ve. Está? Aí. Para que recedes ao santo. A estampita, a estampita. Cando pases un mal momento na túa vida, Milagros a Lourdes, no. Milagros a Claudio. iso é. Literalmente. Teño que decir que eu, máis modestamente, pero eu tamén teño o meu, ¡Ostras! para que vea. E dun corte O sea, de pelo tamén- parecido, incluso. Podrías pasar desapercibido Claro. como si fuera Giraldez. Oye, A cousa é que a barba non... non sabe. Bueno, un Giraldez en preferente ou algo de eso. Todo o seu Pois tempo, nada, Alex, todo o seu tempo. Eu viví no partido na casa, tive en diferentes propostas, ata 2 horas antes do partido non sabía onde, pero decidín quedarme na casa porque había un balance aí que eu levo toda a semana co discurso de que o noso e non veamos o dos demais, pero aproveitei que na miña casa teño 3 televisións e estaba no cuarto, co Celta no medio, o Osasuna ao lado e o Rayo ao outro lado. Estaba seguindo os 3 partidos. Así no ven, coa familia, os 5 xuntos, como ten que ser, e coas 3 televisións. E que tal ese rapaces? Pois moi ben. Aí con nervos, sobre todo despois do primer gol do Xetafe, a xente animando, eu estaba calla, non quero ir ni unha mosca pasar, o sea, xa eu estaba tenso, eles animando todo o partido, e do 0-1 a 1-1 non se escoitaba ni un pego. Silencio Logo sepulcral. saco 1-1, deixei un pouquiño que seguiran alentando aí. que outra vez co tema das polémicas arbitrais, porque eu me enfadeime moito mentre estaba vendo o partido, en plan, eu pasei un momento moi enfadado cando foi o tema de si era penal, si non era penal, si era Un pouco raro. roja, si era dentro, si era fora, si era o que era. E a verdade é que me quedei un pouco, pero para mí si era falta e polo tanto xa estaba aí na línea de cal por riba tal, me parecíame penalti, estaban. Claro, Claudio estaba concentrado en que mirase que era dentro, además facía o gesto así, de que en plan era dentro, e ao final nin falta. O sea, hai cousas que de verdad non... Home, somos tan desgraciados que somos o único equipo o cual o VAR lle quita unha falta na frontal. Así chegou a ser. Manda huevos. Manda huevos. Pero que mal dará? Sigue baixo, dime a xente aquí do audio.
Pois eu non podo subir xa máis o meu audio. Hola, hola. Non podo facer moito máis, creo. Vai haber que regalarche un micro. Poñer Vou- aí vou- crowdfunding ou algo. Teño que empezar a mirar cousas e realmente streamear como Dios manda, porque teño un foco encima dunha caixa de cartón onde viña esa camiseta de Suecia, de non sei onde de Suecia. Despois, os cascos que valeron 2 euros, penso. Hostia, espérate un momento. Mira, porque desmonteino para ver se daba mañá, porque este micro estropeouseme, entonces deron outro en garantía. Esperei un HyperX Ollo. destes. Non sei o que ten, pero quer dicir, intentei, pero dixen, non vai a ser que teña algo aquí desconectado, algunha movida, pero eu non din feito, así que teño tal, pero sabes de se eso o tamén. Igual se o mandas a arreglar a alguén que sepa un pouco máis que a min, pois digo, se o sacas é Atención. un micro de puta madre. Atención. Regalo, chojo. Teño que montar aquí de todo, Mario, de todo. Unha nave espacial aí. Moita camiseta, moito tal, pero despois ven Mario Seijas e mexa por min en todo o tema audio, vídeo, etc, etc. Bueno, estamos vendo aquí o noso pingüino habitual. Vamos a pornos así, inda que no. Aí está, aí está. Hombre, ahora sí, ahora sí. Está muteado ainda. Está muteado, Antón. Debe estar o veciño co O césped outra vez. veciño está cortando, sabe Dios, hasta os pelos dos huevos, carra barbadora. Antón. Eses pelos de punta que son, Antón. Desfasaste o qué? Pois sí, realmente sí. Eu xa vos dicía no Spaces que eu tiña moita confianza. E, bueno, pois, claro, un pouco menos cando marcou o Xetafe, hai que dicilo, que a confianza tremeu un pouco, non? Pero como se empatou a xiña, e sobre todo co gol de Iago Aspas, os berros escoitáronse dentro de Jackson, fora de Jackson, bueno, escoitáronse en todos os Jacksons dos Estados Unidos, que hai moitos en cada estado. Hai Jackson, Mississippi, hai Jackson, Tennessee, hai Jackson prácticamente en todos os sitios, especialmente no sur, pois escoitouse porque, bueno, foi un berro caíame as vaguas con ese gol de Iago Aspas, porque ademais é xustiza poética. É impresionante, impresionante. Eu sempre lle digo aos meus alumnos nas clases de literatura, xustiza poética é cando na literatura algo é xusto aunque non pareza que poda ser xusto na vida real. Que parece que está aí metido con calzador, pero que no sentido da narración funciona. Ocorre na vida real tamén. É un exemplo diso, Iago Aspas marcando ese gol, nunha das súas últimas tempadas co Celta. Foi un berro que saiu de ben dentro, realmente de min, e penso que por iso se escoitou por todos lados. É máis, falando de Jackson, incluso Michael Jackson debaixo da terra escoitou. Aí estamos, aí falaxe, María Sejas. Pois sí, tamén. Tamén porque, bueno, é que non sei, a última vez que o Celta estivo en Europa, eu non vin os partidos. Non puiden ver os partidos porque non tiña a plataforma, bueno, non sei se había plataforma, probablemente nin había plataforma, pero a Canle que ponía os partidos da Europa League, pois non, eu non a tiña. Entón, pois, bueno, agora iso cambia. O tema das VPNs, o tema das mil historias para poder ver fútbol e por aí, todo iso avanzou moito e agora é bastante máis doado ver calquer partido de fútbol, pero antes sí que era jodido. O Bein Sports ese estaba jodido, sí, te razón. E a Balaídos cuadraba aí un pouco mal o señor Antón, claro. Sí, bastante. Non sei cantos anos levo, Pablo, sen pasar por pasar por diante del Balaídos, sí, ir a ver un partido, non tanto. De feito, Antón, podemos decir que Balaídos era o campo que mellor te quedaba, ¿no? Realmente, para ir ver algún partido de toda Europa. Sí, quitando igual si nos tocara xogar co Benfica ou algo así, que igual nin eso, pero sí. Sí, realmente eu non podo dicir que estivese en moitos outros campos españois. Realmente hai moi poucos estadios os que eu teño visitado de fútbol, non? Fora de Balaídos e Pasarón, cando desterro aquel, pois non teño ido nin a ver un Deportivo Celta en Coruña, por exemplo. Así que non estiven nunca en Riazor, non estiven no Estadio do Madrid, do Barça, do Atlético, non estiven. Así como o meu amigo Fernando, pois vai viaxando por aí case que a todos os estadios por España co Celta, con moitos deles. Pois eu penso que estiven en máis estadios de béisbol que de fútbol, realmente. Fora de Balaídos, que é o verdadeiro estadio, ese é o estadio, non?
O Efectivamente. templo. O templo. Pues sí. Oye, templo, dinos por ahí Manuel Ramos. Lo vimos en casa con mis vecinos, luego a celebrarlo como Dios manda a Plaza América, pero con cuidado ya que el niño tiene por tocado un pie por un golpe en un partido que tuvo por la mañana. Y nos dice además, por cierto, tuve el placer de saludar a Alex el sábado por la mañana. Ahí está, sí señor. O sea que Sí. todo una estrella, señor Alex. Hombre, estrela o programa, Este é o o programa. podcast. Estou lendo aquí un inciso. Estou lendo aquí a Pablo Arcos dicindo: eu o partido de Manchester o vino pola radio. E falando do partido de Manchester, eu quero rescatar unha mensaxe que recibín hoxe. Esta tarde, 5 da tarde, Claudio Bobí, vamos de vuelta a Europa por fin. Vamos, Bobí. Oye, Bobí que lle ten que dar algún consello ao Pablo Durán ou algún rapaz desto, decir, mira, tú, si por lo que sea te plantas no borde da área pequena e tes unha mínima ocasión de pegarlle a porta, por favor, Pabliño Durán, pégalle como xesa, pero dalle. Non creo que Claudio Vivi sea mal tipo, pero como para dar consellos está ese home. Madre mía. Como para dar consellos, en plan, despois a donde se foi, o de non tirar a portería, o de tal, miña mamaíña, Bobí. Pareceme bastante de que dá ben esa Meu mensaxe. ídolo Bobí. Bobí é meu ídolo. Bobby era o can de miña abuela. Bobí. Bobby era o can de miña abuela. Eu vexo bastante máis grave o do Parvo de José Lu que o de Bobí. Bobí é Bueno. de francés, de non... De onde? Sí, De sí. Cuba do Caribe era, de por aí. De Guadalupe. De Guadalupe. La Virgencita de la É Guadalupe. como se ti adestras, non sei, no Birmingham e logo vas a Aston Villa, o sea, unha cosa é ser canteirán. Bueno, deixadevos de porque, como ben pon de aquí, estamos vivindo algo que só pasou 10 veces en 100 anos e parece que non nos clasificásemos. Eu estou máis alto que o resto, joder. Pero que nos despelotemos aquí. Hombre, a ver, eu contaba mínimo con eso, Alex. A verdad. Pero Eu todo o que tiña que facer o fixe no fin de semana. Ajá. resaca reventado. Estamos reventados, sí. É que vai moito frío aquí, de despertarse nada, non? Sen ir máis lonxe, por dar os detalles mínimos, Manuel coñeceume nunha entrevista de traballo, por así decirlo, porque reunínme co presidente de certo club de Vigo. Ojo. Porque entón, sabes, o sea, no podcast non estou para hacer o canelo porque poden coñecerme por cousas boas ou por cousas malas, así que Atención aí. Imos manter a compostura. O sea, que é posible que Manuel Ramos sexa un alter ego de Carlos Mourinho. Vale. Entendo por onde vai. Entendo. Ou de María Mourinho, máis de agora, non? Todavía máis alter ego. Claro. Non dicen nada disso. Eu estaba nunha reunión cun presidente dun club de Vigo e el acercouse á mesa e saludou e tal. Non quero decir nada do Celta, de Mourinho, de nada, non. Non estaba na mesa o sábado por la mañá con María Mourinho. Con ningún Mourinho, vale. No, eu non dixe que estiveses con ela, digo que sería un alter ego de María Mourinho. Efectivamente. Mais que de Carlos Mourinho, que xa está retirado de presidencias, por sorte. Veranos María Mourinho algún día. Oye, haberá algún mangante do Celta que nos vexa pola noite? Carlos Domínguez, que me intentou roubar un taxi ás 6:30 da mañá. Espero que polo menos este suscrito. Non quero pedir moito máis. E, por certo, teño outra cousa que decir. Desa festa. Creo que non tanto como dicen as malas lenguas, pero saquei unha foto completamente apabullante como esta. E como vedes, Damián Rodríguez non mide 1,50 m. Efectivamente. Creo que non chega a 1,80 m, como din as malas lenguas. É un debate que tuvemos aquí, hai algúns podcasts. Debate de medidas, sí. Pero podía haberlo preguntado, pero non eu tamén lle podía haber recordei preguntado.
pero nada. De feito, non sei onde o puxen, Por certo, Pablo, e alguén me eu comentou. vin fotos túas, que eu teño ollos en todos os lados, eu Ajá. vin fotos túas do sábado pola noite que ti non pasaste. É Como? dicir, estabas controlado por aí. Como que eu non pasei? Ah, Non pasei a donde? Como? digamos que hai fotos túas noutros móviles de Vigo. Home, Eu pode as ser, vin. se estaba ali, no me ollo da cuestión, pois. No, a Sí, ver. sí, pero fotos directas. Pero desarrolla un Candarías a pouco. facer, Candarías a facer, Pauli. Pero con ou sen camiseta ao Celta, pode ser tamén que se Con chegou a cam- Churruca ás 3 da mañá, se ia calor e tal, pois. Pabliño, digamos que foi alguna discoteca por aí, verdad, Pabliño? Home, en algún aparecín, claro, non vou ir a Vigo ás 3 da mañá a mollarme na Claro, fonte. como- Home, Para ir Calquer peladitos persona un sábado pola noite, meu fillo. Me cago Ás nela. 3 da mañá non hai moito que facer ali, claro. bueno, por aí había cousas que facer, tes razón. Houve Vigo eso. moita xente que aliou pola rúa, tamén hai para todo. Imagino. A ver, vamos a intentar. Está moi fea ou así, eu prefiro estar tranquilamente na rúa cos amigos. Antes de nada, vamos a intentar arranxar o tema do audio. Como? Enfadouse. Enfadouse. co do tema. Enfadouse, Ao claro. carallo. O outro dixo que estaba eu por aí en fotos de non sei que, e dixo, eu con esta xente paso de movidas, sabe Dios en que movidas de droga andan metidos, eu non quero saber nada, que son profesor. Con estos temas de gañar a Europa League, saíron tantas cousas, falando outro tema así tal. Digo, saíron tantas cousas chulas. Gustoume moito, hai un dibuxante vigués que é Rasix, o mítico Rasix. Sí. Que fai as cousas e sacou unhas animacións aí moi chulas, a verdade que me molaron moito aí de ya tal, pero hai moitas cousas por aí, en plan memes, cousas e tal, brutales. Pero hai moito talento por Vigo, hai tamén un tal Alex Cal, que é así dibuxante tamén de cómics e tal, un puto crack, non digo, por se vos interesa investigar por aí a ver, que seguramente vos guste. Sí, señor. O segundo especialmente, a verdad. Bueno, a ver se ahora se escoita un pouco mellor. Disculpade o tema do audio, non me entero de nada, non escoito o retorno do propio OBS. Pero bueno, oye Mario, co tema de nervios, estar a cousa así un pouco candente tal e cual, o gol de Mayoral a min non me supuxo moito, quero dicir, non me supuxo ningún golpe de realidad, pero tú como recordas aquilo? A ver, a min o gol, o que en sí, cando marca Mayoral é como un pouco sí que xa rodado auga fría, pero tamén despois foi como a calma, non? Porque paras a analizar e pensas en frío e dices, igual, sin exagerar, dos partidos que gañamos, sin exagerar, cerca dun 90% ou un 80 e pico por cento empezamos perdendo, empezamos palmando, que nos marcaron o primeiro gol. Como foi a tónica de toda a temporada, pues a verdade é que estiven tranquilo e despois, bueno, confirmouse todo. A verdade é que o Celta estivo xogando ben, non vin que tuvera tampouco, quer decir, o Celta sempre estivo aí en riba e tal, non vin que tuvera tampouco moito agobio, nin que tuvese aí o equipo atrás, e a verdade é que sí que, quer decir, sí que de primeiras che impacta, pero despois ben, joder, o sea, daste conta e dices, bueno, os equipos de Claudio na segunda parte melloran, despois dos goles melloran. Entonces, pues bueno, como ao final tamén volvimos e empatamos ao pouco tempo, pues estivo... O sea, estiven relativamente calmado. Eu estaba un pouco nesas tamén, direi. Atención, que aparece de novo, o sea, que foi facer? Cambiar a camiseta? Que fuche facer, Ale? No, a camiseta mesma. A camiseta é a mesma, No, é a mesma, no. Xa como? avisei que estaba o rapaz chorando e non sei que lle pasou. Foi poñer orden ali. Foi A muller está todavía na cociña, O sea, está coas irmás, así que... polo tanto, foi marchar Antón e chorar un neno. Eso pasará en tantas casas. Coincido moito con Rick, me dijo, a min quedoume calmo o gol de Borja, obviamente antes da pausa de hidratación, porque sí que deu,
o carallo foi Uche, volveu todo a Mingueza. A verdade é que sí que foi probablemente o tipo que máis estaba eu en plan, como toca o carallo este tipo, o que corre, o que pelexa, o que está aí, o... Non sei, pero foi que sí que dos xogadores que máis me incomodou estaba en plan, joder, pero non pode parar un pouco quieto. Que mangante, que mangante. Unha das historias esas extrañas do fútbol, como a de Pablo Durán, que se fala moito de Uche, e moi pouco de Pablo Durán, por exemplo. Vaya bestia Uche, vaya bestia. Bueno, semella que mellor o audio de momento. Intentaremos arranxalo para o futuro. Porque eu digo que ainda nos quedan cousas que decir. Ainda nos queda analizar a plantilla en clave notas e tamén nos queda analizar a plantilla en clave ventas, saídas, retencións, fichaxes que teñen que ser sí ou sí, etc, etc. En fin. Que falaba antes Antón daquel gol de Iago, pero antes do gol de Iago, o gol de Borja, mira, gañar este partido con gol de Borja e con gol de Iago é que non sei quen o tuvo que escribir, pero impecable. Máis épico. Impecable. Máis épico todavía. O sea, o tema de Borja, un tío tan sumamente contrastado no mundo do fútbol, que xa pegou 50.000 voltas máis do que vai poder facer no Celta na vida, seguramente. Bueno, E o ves pero como xa as vaguas tamén- aí acabar o partido de decir, este pero quere pero amarrar a aquí. imaxe que acaba de deixar unha imaxe para a historia, Iago, que a da foto da portada bueno, que temos aquí, de quitarse a camiseta Iago, de poñela en plan a camiseta Iago Aspas aí e tal, vai ser unha imaxe, pero para centos de anos, para que vexa a xente, para que esteña aí en plan, vai se recoñecer con esta imaxe. Eu xa vin incluso unha tatuaxe desta imaxe. Hostia. Eu a tanto ainda non cheguei, pero falase... Sí, pasada por redes sociais, pasada por grupos de WhatsApp e tal, pero sí, un rapaz que se tatuou xa esa imaxe. Fálase por aí de unha estatua de Iago Aspas, pode ser unha Sí. das posibles estampas. Mm. Que foto de Iago Aspas debería convertirse en estatua? Sería un debate interesante. Para min non hai dúbida. A ver, No banquillo as vaguas contra o Villarreal. Para min é a Home. foto máis mítica que eu a tiven de foto de perfil en Twitter hasta hoxe. Que hoxe troquei a foto de perfil de Twitter, pero para min eso de as vaguas de Iago Aspas despois de levantar, despois de tanto tempo de lesión, despois de mantener ao Celta en primeira división, esas vaguas para min é a imaxe máis icónica de Aspas, con diferencia. Antes que os dous goles contra o Alavés, antes que a permanencia, antes que o ascenso, antes que todo. Pero digo eu, Pablo, tú dices unha imaxe como para poñer e deixar de estatua ou unha imaxe para... para estatua. Claro, que un home chorando, pois unha estatua quedase un pouco extraño. Claro. No contexto de poñer unha estatua, Bueno, claro. para estatua, Claro. vale, para estatua igual está, pero É ainda que así, a ver, Cando colle o micro de ambiente contra o Alavés, Celta, dice el Tista 22. A ver, que a xente propoña unha imaxe de Aspas para unha estatua. Pero, a ver, Hai que eu empezar creo a que esta última está guai, porque é unha imaxe icónica, en plan el marco o gol, acaba de tal e iso, pero Pero non é a a mellor. mí quizás gústame máis a típica imaxe de cando marca E vi que o escudo, eu saca creo o que vai ir escudo por aí. para adiante e vi co escudo, porque quero dicir, Iago sempre leva anos xa celebrando o gol desa maneira e bueno, identifica moito, non? Ese amor e cariño ao escube, ao clube e a todo. Penso que vai ir por aí, sí. E a verdade é que ten moita razón nas declaracións, cando falaron polo micro Marián, que decía que Iago, pois que foi alguén exemplar porque antepuxo os intereses do Celta, do clube, de calquer cousa, por riba incluso dos de Iago. O sea, aceptou este ano xa empezar a ser suplente, non fixo ruido ningún, aportou sempre. Houve moitos momentos que se contuvo e que para min é todo un exemplo, o sea, decir, para min Iago, madre mía, Madre mía. non volveremos a ver unha cousa Nunca, así. estou sabe seguro. Dios cando. Hai unha parte triste de todo o que é Iago Aspas que cada tempada que pasa estou máis seguro de que non vai volver a ver nada que se lle parezca. Por moitos rapaces que veñan, por moitos anos que estén, por moitos anos incluso de maior éxito deportivo que acumulen, creo que non vamos a ver nada igual. Di Rick Pepinillo, senón co palillo da boca na barra taberna. Amén.
Esa é boa tamén. Ahora Esa me tamén, toca a verdad mí que é ben combater a simpática. todo. Señalando el escudo siempre en el pecho por delante. Esa pose mítica. Eu creo que vai ir por aí. Pero bueno, hai que empezar a traballar neso. Señor Abel Caballero. Anda. Yo pondría estatua a Gudel, Iago, Manolo y Mostovoy. Y haría placas alrededor de todas las afueras de Balaídos como hicieron los del Atlético de Madrid. Di en absoluto. Pois non sería mala idea. Eu a de Mostovoy non a merco. Bueno. A ver, Non teño unha manía absoluta. De feito, mirade. O sea, eu teño Mostovoy na camisola. Pero tanto como para unha placa, non. Foi un gran jugador, pero tal. eu entendo o que dices, Alex, pero bueno, ao fin e ao cabo, hasta que chegou Iago, foi o mellor xogador da historia do clube. Sí, pero eu para mí, eu creo que para aínda que fora do futbolístico non acabou de, sabes, de facer as cousas todo ben que se podía facer, eu penso que a nivel futbolístico Mostovoy sempre no campo deixou todo o que tiña que deixar, entón nada que decirlle. Eu si lle faría unha estatua, eu si. Eu non, para homenaxes e todo o que queiras, ben, pero para min, para unha estatua en Balaídos e tal, para eu min, enténdote. ser máis alado deportivo. Eu enténdote. A verdade é que, bueno. Pero que Iago Aspas combina opinións. absolutamente todo. Eu, de verdad, pareceme moi difícil que eso, que salga un rapaz agora e bote toda a vida no Celta e pase tantas e tan icónicas como as que pasou Iago Aspas. Que non é que estemos falando de un xogador que xa é patrimonio xa non do Celta, sino da Liga, pero é que ten tantas fotos que realmente é difícil chegar a 2 ou 3 meses de cumprir 38 anos, despois de ser suplente a segunda parte da tempada, empalar ese balón ca dereita, aparecer aí atrás de súpeto, un pouco colocado por sabe Dios que arte ou que inspiración, e meter ese gol. O gol de Iago. Quen cantou máis o gol de Iago? Eu direi unha cousa. Non o pude ver. Cortouseme a emisión. A modo. En serio? Parouseme xusto o Movistar. Parouseme o Movistar, fume a outro Movistar e vin que xa, pero en plan de... Empecé a berrar, empezaron a mirar ali pa min, penso que pensaron, digo, este está taladrado. Empecé a bilar como un tolo, e tirei cerveza polo aire, bueno. Mi madre, a que armei. Pero bueno. A ver, teño unha pregunta importante para vos. Ceasteis? No, pero é que comí moitísimo a mediodía. E ti, Pablo? Eu cei ao chegar, sí, señor. Chegar do traballo cenei algo, non sei, non me acordo que. Por qué? Por mantener as formas e todo iso, pero podo... Pero dá, yo, vai cenando. Dentro de 2 horas vai estar duro e recalentado no mola. Vale, eu pensei que decías aquel día. Hoxe permítese todo. Pero, por favor, cómeme, cabrón. Come. Come. Se está enfriando xa. Por favor, tú como na tua casa, Alex, como se estuvera na tua casa, non te preocupes. Que di por aquí? Estatua para Aspas e punto. E se cadra deixar un espazo para Giraldez polo carallo. Sí, señor. Yo disfruté tanto de Gudel, Mostovoy e Aspas, pero el de Moañas especial, es lo máximo. Dinos Chema, que lle fai moita gracia o de suscríbete inconsciente do Stream Elements. Carpin, outro crack, a mí gusta mellor estatua Mostovoy, no. Solo empezó a gustar el Celta cuando empezó a ganar. Antes fue muy mal compañero. Que máis di por aquí, a ver. Dede, un dos contertulios estáse poñendo de bota, rillando. Invita ou, aí está. Aí tedes. Cazaronte, Alex, antes de que xa. A este sí que ya hai que facer unha estatua. A máis rilla pódese decir que rilla ben. Non o pre-Mostovoy. Eu estou un pouquiño máis molesto co pro Mostovoy, o sea, post Mostovoy. Sí, é dicir, o ano da Champions, cando empezou a non cobrar, que eu entendo todo, pero, o sea, eu creo que unha mancha o suficientemente tal, non como para odialo así, porque deunos moito, pero es que unha estatua é unha estatua, sabes? O sea, unha estatua...
Es que a Bueno, min... Eu entendo, Incluso tuvo declaracións desafortunadas e todo iso e tal, pero eu nunca vin a Mostollón aí pasearse polo campo, Eu sempre vin Pois eu... roendo, traballando, No, tal, no derradeiro ano eu vin pasearse a todo o equipo, e sobre todo despois da eliminación da Champions. E non xogaban coa mesma intensidade a Champions que a Liga. Eu a mí o último año non... A igual que a Copa do Rei, falase moito e tal, eu creo que Mostoboi era dos únicos que quería gañala. Na Copa do Rei eu o deixo aparte, pero para mí no ano da Champions, o sea, a típica de para lo que me queda en el convento me cago dentro. Ao Celta baixaronlo os xogadores. O sea, para mí, pero bueno. Teño unha pregunta, que hoxe non temos que se xa o día de falar destas cousas. Falando Estamos dos en Europa, cuartos. coño. Falando dos cuartos, Alex. Tú foches un dos que na celebración cantou Sevillista que no vote. Non, Non cantache. pero foi guá, Non canta... Teño que reconocer que foi guá. Foi Foi boa, boa. foi boa. A Fíxeme verdade que foi gracia. boa. Fíxeme gracia. De feito, unha sonrisilla escapouse, pero non, pero... Está cousa jodida, Vi así o rapaz un pouco, bueno, contento, pero reflexivo. Sinceramente, Foto, tal. en o troco en Xetafe veíase a cara, o sea, Sí. non se pode ter todo na vida e tal, pero eu creo que o que non entenda Alfon debe ter entre 14 e 24 anos. Cando ti 24. tes perspectiva do que é a vida, iso de con 600.000 ao ano tampouco vai pasar hambre. O sea, Bueno, a ver, pero sinceramente, eu entendo, Alex, sinceramente entendo, pero digo, Pero pena, pena. ¿tú crees que despois desta temporada, chegando ahora ao final, precisamente en Xetafe a min gustoume moito como xogou, fixe un gran partido. Diferencial hasta o último día, Intachable. Sí, no, pero ben, o tipo traballando e tal, tú crees que lle faltar unha oferta dun equipo de primeira división da Premier ou de calquer lado? Pero, a ver, cando firma Non Alfon? sei. Cando dinon os periodistas, non. Alfon firma ao principios de marzo. E ao principios de marzo, Alfon sabe se vai vir alguén da Premier, se vai vir alguén da Liga, ou se vai mancar. Ou se non vai volver a xogar, porque Bilio sacas a A ver, iso é... Firma a principios de marzo, pero que xa antes firma un precontrato. Entonces eu creo que se apurou. No. Eu estou falando do precontrato. O sea, definitivo en maio. Sí, correcto. Definitivo en maio, bueno, outros marzos. E agora, se o Celta paga a penalización da que eu falei, sigue no Celta. Ou noutro equipo, que esa é a historia que están a sacar agora os periodistas, pero hasta o 30 de abril o Celta podía haber feito algo sen rascarse o bolsillo. Agora, es que é o que eu dixen, a ver, eu son do Celta moitísimo antes de que Alfon nacera, non que viña aquí, nacera, o sea, eu con todos os respetos, falábalo onte cunha amiga, eu non soy a típica nena, con todos os respetos a todo o mundo, pero a típica nena de 20 anos que enamórase dun xogador e todo o que faga o xogador está ben, non. Pero a ver, eu entendo que se non apostan por ti e non tes algo sólido ao que agarrarte tal, o refrán máis vale pasar un mano que cento volando, sabes? E máis co que que Alfon non ha ganado medio millón en toda a súa carreira deportiva e ten 26 anos e se fai un contrato de 3 anos agora, quedalle outro contrato. Entón, que sí, que con 600.000 ao ano, que o debatei con moita xente, se le dan 3 anos non vai pasar hambre, no, pero un piso normal en Vigo xa costa 60.000, o sea, 600.000 euros. E se queres comprar unha tua Carallo, po piso. Carallo, po piso, digo eu. Aña vivir a moaña, hombre, Alfon, que non me das pena, joder, que eres millonario, vas a ser millonario toda a tua vida. Non me jodas, tú biches que ben se celebrou a cousa. Bota o pé para atrás. Eu sinceramente, para min non é que se equivoque, pero, o sea, quero dicir, sí que se equivoca para min, pero bueno, quero dicir, creo que acelerou demasiados pasos. Eso creo pode que acelerou demasiado. Eso pode ser, pero non sabemos tampouco hasta que punto o Celta estaba disposto a
reter con algo serio a Alfon tamén. O sea, escapase non é moita... A ver, pero Moita o cousa, futuro pero... é incerto. Para os que sigan o Fortuna vou poñer un exemplo moi claro. Joel López. Joel López foi do mellor do Fortuna, do mellorcísimo da tempada. Seguramente iba a ter, se non ofertas do Celta, porque durante tramos da tempada falábase de que a ver para o primeiro equipo que podía contar. Se non tiña ofertas do Celta para subir ao primeiro equipo, iba a ter moitas ofertas en segunda. Chega a Málaga no playoff na Rosaleda, triada. Quen le ofrece ahora? Es que é o que digo, con total respeto, pero é moi fácil falar cos cartos dos demais. Pero es que un futbolista, ao tener esas cantidades de dinero alrededor ten que pensar en todos. O sea, que te podes sair... que o Lyon ven con 3 millones ao ano, sí, pero es que tamén podes deixar de xogar ou deixar de lo que sea e non tes ofertas. O sea, outro exemplo, Renato Tapia, ibas a ir a algo moito máis tal que o Celta e ao final está no Leganés. Es que A segunda, mirar ao Renato futuro Tapia. Bueno, pero a ver, pero cambia moito o contexto, pero moitísimo, porque Alfon estaba sendo titular e diferencial e Renato estaba sendo un xogador máis. Renato é a o ano primeira pasado tempada en primeira. foi do mellor do equipo. Si é certo. O sea, o que aguantou o Celta de Benítez foi Renato Tapia. Hasta que chegou Claudio, que moitos xogadores deron un paso adiante, Renato, o ano pasado, Renato Tapia era do mellor do equipo hasta que chegou Claudio. Para mí non é debatible, Bueno, podo debatir moitas a cosas, pero A ver, dentro do mal que se estaba xogando, era un xogador que estaba xogando ben, pero tanto como do mellor tampouco vexo eu. Diferencial, estábamos en descenso, o sea, diferencial para nada. Renato ten cláusula liberatoria por descenso, non vai a segunda, dei por aquí Beretiño. Ollo, Bueno, pues nada. No, si non digo eso, digo que está no Leganés. O sea, que falábase de que iba a xogar a Champions con Girona, non sei bueno, que, a ver, inciso, non podemos estar falando de Renato Tapia a estas alturas. Quero que algún me levante o ánimo, porque eu de verdad quedeime moi jodido co do traballo, pero moi jodido hasta día de hoxe de non estar toleando. E necesito que Mario Seijas aparezca aquí unha cerveza en cada man, como estuvo ali no festival, e me diga que a ver que vai pasar o ano que ven, que vamos ir a Europa League. Despois hai que facer un repaso co señor Alex do Excel de rivales europeos. Sí, pero non te fagas o parvo. Hai que facer caso a nosa audiencia, que é sublime, e responde ao que di aí Rick Pepinillo, o meu gran estimado Rick Pepinillo. Ofrécenlle ao señor Pablo 300.000 lereles para ir ao chiringuito e faixe máis madridista que Ciro López. Home, eu neste aspecto quero facer unha conversión porcentual do que se supoñen 300.000 euros en comparación co meu salario. E creo que é un pouco máis diferencial. Oye, se me ofrecen 2.500, pois non me compensa, porque pagar un alquiler en Madrid é unha acribillada. O sea que me quedo aquí falando do Celta, cobrando o que buenamente nos pague a xente. A xente, mira, o máis bonito de ser celtista é que non ganamos un puto título, pero nos pagan con gloria. E eso que vivimos estes días é gloria, amigos, é gloria. É máis que virá, Bueno, en fin. A ver, o tema tamén un pouco deste debate é que hai que empezar a pensar un pouco, pois como a Atleti Bilbao e como cousas así de ofrecer aquí, pois o que se está ofrecendo este ano, de ese arraigo, ese querer estar nun clube, ese tal, empezar a mirar cada vez pouquiño máis cara arriba para si poder mirar algún título, si poder mirar para a Copa do Rei ou algún ano un título de UEFA, Conference ou que seña, empezar a mirar esas cousas así. Pero quere dicir, sempre desde o tema, pois, canteira, xente da casa, arraigo, porque senón o que vai pasar é, pois, o que pasou, por exemplo, co que falamos de Renato Tapia, que vai vir un tipo de sabe Dios donde, que sí, que vai estar ben no clube tal, pero en canto veña unha oferta económica ou non se esteña cómodo non tal, pois irase co primeiro que veña por aí. Entonces, por eso o tema do arraigo, o tema de querer facer grande este clube ten que ser máis importante que nada. Eu fago unha pregunta. Sabedes que
vou a contracorriente e son moi crítico co celtismo. E vos pensades que o celtismo aprendeu deste ano ou non? Porque Eu creo que aínda non, Eu creo que aínda non. agardo que troquen as cousas. Pero dende onte, o sea, o fin de semana era todo celebración e tal, pero hoxe luns que vi un pouco por encima o Twitter, que levaba como 2 semanas sen entrar, Fai ben. e todo temos que fichar este porteiro, temos que fichar este defensa. Bueno, a ver. Facen falta dos Porte- carrileiros. Porteiros fan falta 2. Ou 3. Porteiros fan Ou falta 2. 3. Pero bueno. Ese primero, pregunto eu, que logo nos cheamos a boca de Pero Canteira e ese primero falamos de que igual hai que intentar reter a Javi Rodríguez, intentar Home, blindar a ver, a Paco Álvarez, Pero iso é unha obviedade. Primeiro, Iso é unha home, obviedade, Sí, polo menos. de Europa e despois de que os canteiráns, despois de tantos anos, nos levasen a donde nos levaron, hoxe o trending topic en Twitter Celta é fichajes. Non sei. home, eu Xa, sinceramente razón. renovaría antes a carreira que porme a buscar porteiros, hoxe. Por ir empezando. Entre eso, outras tantas cousas. Eu creo que a base, nun proxecto como este, tal como estamos, penso que é moito máis atractivo, xa non para os celtistas, que presumiblemente pensamos que son os canteiráns, sino para todos os demais, como son Óscar Mingueza, como pode ser o propio Marcos Alonso, como pode ser o propio Ilais Moriba. Creo que son nomes que podes empezar a falar deles, ou que isto tamén se xunta a que levamos un par de semanas no cual falar de mercado, home, pois tampouco está moi alá, e agora empezan a salir os nomes e a xente empeza xa a facer pallas mentais, pero Bueno, hai que ver. bueno, que todo chegará ao quero seu dicir, tempo. Pero quero dicir, o que pasa que eu entendo de Alex e tamén a xente porque en plan agora xa fichajes, tranquilidade, si primeiro hai que ver o que sai para poder mirar que plantilla che queda e que se necesita, porque quero dicir, non é o mismo terte que tragar a Carles Pérez e a Unai que os vas ter que tragar e ao mellor os tens que utilizar que andar mirando en fichajes, porque quero dicir, esas dúas fichas son moi importantes. O sea, cubren moito espacio salarial, entonces, pues, eu que sei, habrá que miraros primeiro o que vamos a necesitar. Pues a ver. Oye, antes de nada, dinos por aquí, Dede, o propio Aspas dixo en o contraataque que facían falta 5 fichaxes. Bueno, pero Aspas é moi amigo dos fichaxes e de mirar Aspas, o fútbol e de quéntase todo a boca de carallo. Claro, vai para un club deportivo. Home, Aspas vai fichar a Jeremaio, tío. Que barbaridade. Bueno, en fin, que quero preguntaros por deixarnos de fichaxes. Foi un ano intenso. Alex creo que se subía un pouco o barco da canle a mediados ou un pouco antes de tempada. Non sei en que mes foi que incorporamos o señor Alex como tertuliano habitual, pero sí é certo que polo menos Mario Seijas estuvo no 90% dos postpartidos e vería, pois seguramente, o 98% dos partidos do Celta. Tanto a un como a outro, como a xente do chat. Quero preguntarvos por momentos da tempada. Por facer un pouco de balance, que momentos recordades, que partido en concreto, que gol, para arriba, para abaixo. É que foi unha tempada larga, O sea, a min quentábaseme moito a boca, recordo, cando empezamos xa a ganar na casa. Gañamos yo a la vez. Creo que xogamos 2 partidos seguidos con Sol ali en Balaido, que ganamos yo o Valencia, se non me equivoco, pero despois viñeme un pouco abaixo, é de dicir, non pola derrota de Villarreal, sino pola forma en que perdimos no campo do Osasuna. Aí dixen, igual isto é un golpe de realidad interesante. Non sei se vos acordades que íbamos 3-1, acabou 3-2 a cousa, porque meteuse Osasuna un gol en propia, completamente regalado un pase dun defensa ao porteiro, pero aquel partido puido acabar 5-1 perfectamente. E aquel partido sí que me jodeu, porque aparte despois empezaba a cousa a ir un pouco peor. Algún campo como foi o Bernabéu, a visita do Real Madrid. Non sei. Foi un tramo un pouco complicado que realmente non me acababa de creer as cousas. Pero bueno, vos, así a bote pronto, lógicamente é máis fácil quedarnos con algo reciente. A ver se no chat tamén nos axudan.
recordades algún momento, algún gol en concreto ou algún tramo de tempada no que, bueno, que destaquedes por encima dos demais? Mario, mételle caña. Estoy dando ¿No notas voltas. esta contradicción? ¿No notas esta contradicción o qué? Abriu o programa dicindo que él a principios de octubre diso non se quede Europa e 2 semanas antes era Osasuna estaba cagado. Pero cabrón, Osasuna é... A ver, vou non buscar. Osasuna é 1 de setembro. Joder, pasou un mes e medio, non me jodas. Non, dixiste principios de octubre, 11 de outubro creo que foi. Está subido o vídeo, Está subido o vídeo. O vídeo chamase Un Celta para ilusionarse. Efectivamente, como nos ilusionamos casi todos. Casi todos. E houve parón polo medio, O parón, Entre setembro e octubre. Victoria Así que Pucela. non sei cantos partidos de diferencia. Pues mira, houve exactamente... Houve un montón de partidos, Pues meu. mira, Foi no parón, mira, foi no parón, efectivamente. de verdad, o partido que máis me marcou esta temporada foi un que perdemos. Que foi? Porque significou moito de como é o equipo, de como loita e tal, pero tamén un pouco do que somos, porque vamos ser, porque sempre vamos ter que loitar contra iso. É o partido de Copa contra o Madrid. Porque a min sabe moi mal porque o Celta xogou e mereceu pasar nesa eliminatoria e se houvese pasado plantábase na final. Estou totalmente convencido. Despois, non sei se ganaríamos ou non, espero que se ganásemos, pero quero dicir, é un partido que jodeu moito pola forma de todo, porque sempre vamos ter que estar loitando contra a puta merda do Madrid e do Barça, de sempre estar aí loita contra esos dous equipos, sempre salen favorecidos arbitralmente, e sinceramente foi, o sea, pensas na tempada, para min é o primeiro que me sale, porque dices tú, nunha tempada tan bonita, tan ilusionante, que vas a Europa, que o equipo xoga ben, que vai todo en comunión, que os xogadores deixan a piel. Ese partido foi o detonante de moitas cousas, porque aparte foi o partido donde se borrou Tasos Dubicas. Ostras. Era un xogador que podía estar chamado a ser importante, era un xogador que ten gol e que sigo crendo que ten un certo talento e que podría aportar moitas cousas aquí, pero o seu ego matouno. Se houbera comprendido o seu rol, se houbera comprendido moitas cousas, eu creo que aquí houbese marcado moitos goles, houbese feito moitas cousas. Pero o ego por riba do clube, do equipo, dos compañeiros, e ao final, iso. Pero aí foi tamén donde se reafirmou en plan, podemos ir competir a calquera, incluso a un Madrid, da igual que esteña un tal Tasos Dubicas que foi pichichi de Eredivisie, porque aquí está Pablo Durán, está Alfon, está xente que marca goles e que pode marcar as diferencias. Penso que foi un partido que, a pesar de perdelo, sacouse moitas cousas positivas. Moitas. Pois mira, eu sobre eso, Mario, recordo especialmente... Foi antes dese partido que me comentas, pero sí é certo que me era difícil pensar que todos os canteiráns valen, funcionan, a primeira de cambio poden xogar titulares, tal e cual. Pero por facelo un pouco máis personal, ou querer ser un pouquinho máis original, a min eu recordo que me marcou, se nos vamos máis hacia o principio da tempada, en primeiro lugar o doblete de Pablo Durán á Real Sociedade. Penso que foi unha das grandes victorias de Claudio, ese doblete de Pablo Durán, porque foi a aposta de que de verdad hai un rapaz que ven do Porriño Industrial, eu non sei, do Choco, creo que era do Choco, e xoga contra unha Real Sociedade, de verdad, un equipo para estar aí pelexando realmente por un ano ambicioso, como prometeu Claudio despois da xornada 5, e reafirma todo o camiño. E despois non me quero olvidar, por suposto, daquel 0-1 en Campo das Palmas. O sea, aquelo foi apoteósico. Estamos nun tramo, non sei se vos acordaredes, igual que con Benítez na casa, que non gañamos un puto partido, con Giraldes sabíamos que fora sempre pasaba algo. E gañar aquel partido foi decir, cuidado, porque como empecemos a sumar aquí nestos partidos, moito ollo. Pero que curioso é que a pesar de haber, digamos, froita podrida no mesmo cesto, non se contaxou ninguén, porque quero dicir, o caso de Ubicas é un, pero o caso Manquillo é outro.
E ao final, quero dicir, o equipo mantívose, foi toda unha piña e non pasou nada. Bueno, creo que saía aí por Twitter información de que o tema Claudio Manquillo foi un tema de que Manquillo, Pablo a visión Carballo, del creo. era por Ou non Pablo está. Carballo, exactamente. Sí, sí. De que a información del, o sea, a forma de pensar del acerca do fútbol era como con jerarquías. Entonces Manquillo sostiña que tiña que xogar por diante de Javi Rodríguez por jerarquía, por ser un xogador máis veterano, por ser un xogador máis tal. O que me parece un pensamento moi de Rafa Benítez, a persona que o trouxo, moi de vai xogar por decreto porque é máis veterano, é iso. E precisamente se triunfamos este ano e se fomos a Europa é porque Claudio deulle prioridade aos xogadores que sempre estaban mellor ou que necesitaba, como por exemplo o partido en que meteu a Ristich e a Cervi. Fixo e fenomenal, o sea, quero dicir, obviamente Claudio é o mellor que nos poido pasar na historia do clube probablemente, e quero dicir, por algo sacou o rendemento que sacou e desmonta totalmente ese argumento de jerarquías ou os argumentos de Benítez como para non meter canteiráns ou facer ese tipo de cousas. Eu entendo que Sí, tamén o de Claudio é tamén unha excepción, realmente. O lógico sería... O sea, eu quero determe aquí porque creo que xa non só de Claudio, sino de todo o seu corpo técnico ou staff, incluso fora do futbolístico, unha vitoria de explicar a estes xogadores que acabaron todos hasta o final crendo a morte nesta idea. Penso que non houbo ningún descolgado. O sea, o tema Cervi, que cuántos xogadores viu Cervi adiantalo por a dereita, incluso rapaces que non xogaran nada, e de repente chega un día, pois eso, contra o Mallorca de turno, é titular un día para outro. Creo que ten que haber moito traballo de cabeza para que saíran un par de manzadas podridas, como decías, Mario, e non 5 ou 6, porque a realidade, home, Marcos Alonso non se tocou, pero sentouse a Iago Aspas, sentouse a Fran Beltrán en varias ocasións, non sei, son varios nomes que nos poden sair en cuanto a xerarquías e demais, que penso que, oye, ten que haber un traballo aí porque agora hai unha pedra, xa hai un paso xa dado que avala lóxicamente a mensaxe de Claudio. Pero igual na xornada 5 o tema Manquillo pois era moito máis lícito do que agora. O sea, un rapaz que xogou unha Premier non sei cuantos anos e que veña un rapaz do B e lle quite todos os minutos, pois igual lle pode parecer mal ou ilóxico. Pode ser, pero é que se non fora Claudio Giraldez e se chama María Santísima no Español, pois igual lle segue unha patada no cu. Por eso digo que non é esculpar a Manquillo ni moito menos, pero sí que é certo que é certamente inverosímil o tema Claudio Giraldez, os canteiráns, etc, etc. Por eso, por esa parte entendo que poda ser máis ou menos lícito, xa digo, falar de xerarquías antes de acabar esta tempada. Cri. Vale, ven, siguiente, vale, gracias, sí, uns aplausos, un algo. A ver, eu es que non quero perder tampouco o tempo neste tema. Para min non merece, o sea, se as cosas aconteceron así, eu creo que Claudio aínda que ten moito carácter, ten moita mano esquerda, e para que desaparecise así e tal, non sei, que vaya a xogar non sei se con Benítez, porque non sei se algún equipo quere arruinarse, pero que vaya a xogar con Coudet tamén, que falaba mucho das jerarquías, e igual é o tipo de adestrador que precisa. O das jerarquías, a jerarquía se demostra no campo, no DNI, ni na trayectoria, ni nada, porque se é por xerarquía, tamén traemos a Gude, le sentamos a Borja, e traemos a Mostovoy e sentamos a Alfon ou a Suedberg, así que non sei, es que non encontro sentido. Creo que confundeuse de lugar. A impresión que me daba Manquillo é que non era un xogador así tan tóxico, tan non sei, sabes, pero sin máis, que punto e final, que vaya a súa historia, que non estemos a
o noso momento e tampouco creo que o que queira sair do barco que saia e non volte. Sin máis, non teño moito máis que decir. Toda razón. A ver, podemos un último apunte, pero A ver. así Manquillo xa tiña un pouco cara de fodechinchos, a verdad. Madrileño, típico, tal, seguro que pedía as tapas así, oye, tens por aí un pinchito, tal, seguro. Moi ben ese último da tapa, sí, señor. Toda razón. Acabo de visualizar al señor Manquillo pedindo unhas... Tens toda razón. Oye, estou lendo por aquí, faltanos ainda coñecer a opinión de Alex, o tema dos momentos da tempada. Xa digo, atención! Atención! Ollo! Mira que bandeiras. Buenas noites. Buenas noites. Eso tuvo que... Para verte campeón, tanto deporte bucano, seguido con tradición, hasta un día lo que borras, renunciar al enemigo. ¡Vamos! Vamos ali, sí señor. Oye, gracias polo coro, os tres, O rapaz xa non chora cando canta polo Celta. Dá gusto esta familia, Dios mío. Aparición estelar. Este é o máis ultra de todo. O máis ultra. Pero teño que ir a cama, que está moi tarde. Quen vos vería? Estivemos... Quen volvería outro día, Alisson? Quen volvería o día que gañou o Celta, Dios mío, o que puido ser eso? Unha borrachera de Coca-Cola colleu a Alisson polo menos. Bueno. Auga. Nesta casa non hai Coca-Cola. Auga bendita. Que? Estades contentos ou que? Sí, moi contentos. Mira, esas dúas que aparecen aí, que ahora parecen tan bueniñas, o día que salimos de non sei que partido dixéronme que querían a Conference en vez de Europa League. Eu espero que onte non celebrara nada, claro, porque non conseguimos ir a Conference, pero bueno, aquí cada un coa súa... Mira como río o pai tamén, que o pai anda tamén adoctrinando por aí hasta puntos sospechosos. Bueno, que a ver si... Una cousa profunda querer. Ajá, tes razón. Que haberá que... Escoita unha cousa, haberá que facer algún podcast con estos tropas de Breogán que tes aí na tua casa. Un viernes ou algo así que non teñan traballo. Que non teñan traballo, sí, que non teñan colegio. O pola tarde. Tes razón. Tropas de Alexán. Pero a estas horas soen levar 2 horas na cama. Home, que menos. Bueno, querida familia, hai que descansar. Supoñemos que estades ben cansadas despois de tanta troula, que eu me pareceu ver a Alisson outro día na discoteca ás 4 da mañá. Non dixen nada, pero algo me pareceu ver por aí. Mira, cachada. En fin, que descansedes e que... Iba a decir que soñedes cos angelitos, pero xa que estamos podedes soñar co señor Giraldez gañando unha Europa League. Pode ser. Penso que podemos pensar neso, non? Mira como ría outra. Eso é. O primer título. Aí está. O segundo. Tienes moi O segundo. Tens razón, o segundo. Iso sí que é unha grada de animación, ponos por aquí a xente no chat. Iso. Pero non as entretan as más, Pablo, outro día. Veña. Logo non se levantan. Tens razón, veña, que xa nos vamos todos. Adiós. Buenas noites. Buenas noites, familia, buenas noites. Besiño. Que non marcha. Están aí ca banderola como para marchar ahora a dormir. Están máis quentes que nada, claro. Chao. Adiós. Buenas noites. Soñaré con Celta. Chao. Adiós. Espectacular. Hai futuro. Pagán Returns. Aparece David Pagán saludando tamén. Sí, señor. Que familia, Como para non facer celtismo clasificándose a Europa, claro.
Pero bueno, me parece que ainda en segunda Claro. esos pobres rapaces non lle quedaban máis huevos que ser todo do Celta desde que nacen hasta que morren, eh. Algo me dice Se que... non, Sobre se todo non nas iba... malas. Somos una familia de que están nas boas, pero sobre todo nas malas. Ahí está, ahí está. Eso. Bueno, amigos, que... que vos iba a decir? Xa non sei. Cada vez que hai unha destas irrupcións eu quedo moi Bueno, completamente eu quero sacar un tema a palestra. Vamos eu quero a ver. sacar un tema a palestra. Que carallo beberon os da Liga para non considerar entre os mellores entrenadores a Claudio Giraldez? Pregunto. Pregunto. Non sei. Sacan, a ver, Creo- entendo obviamente que sacar a Hansi Flick, porque obviamente polos títulos tal e iso, é o gañador tal e iso, obvio, vale. Creo que mencionan a Mitchell. A Mitchell? Eu entendo, pareceme un entrenadorazo, pero precisamente este ano non foi o ano de Mitchell. No, está loco. E cal foi o outro entrenador que mencionou? Xa non sei. Non me dou conta. Non sei que ne meteron. Corberán, supoño que meterían, polo menos. Quer dicir, Pellegrini vale, pero andivo aí fai un bo papel. Pero cales son os nominados ou os que gañaron o... Bueno, buscar. Aquí está. Hansi Flick, Ernesto Valverde, Mitchell, Simeone, Bordalás, Pellegrini e Manolo González. Hostia. Madre mía, chaval. Ah, bueno, a ver. Corberán non. Non hai que esculpar. A ver, para calqueira que sepa un pouco de fútbol, os tres adestradores, a ver, a Flick podo meterlo, pero os tres mellores adestradores a anos luz dos demais non están. O sea, o podio para min, incluso antes que Hansi, para mí Hansi es o cuarto, porque, a ver, con esta plantilla é normal que gañe cousas. Tamén che digo, con nivel pésimo que deu o Madrid, que esta liga eu creo que é a máis barata dos últimos anos, pero aínda así, sí, polo que trocou o equipo co cambio de Xavi a Hansi Flick. Pero a ver, os entrenadores que máis fixeron con menos, o sea, para min, sin dúbida alguna, Claudio Giraldez, outro Íñigo Pérez, que a temporada que fixo co Rayo é brutal, Íñigo Pérez, co que tivo, o sea, xogou un dianteiro centro. Xogou un dianteiro centro, total, sí. O cambio que fixo Corberán, sí, totalmente. Claudio Íñigo Pérez e Corberán e non hai discusión. E pode entrar Hansi Flick si queres, pero non hai discusión. Valverde, dinos por aquí. Para min non, se poso con punto global de Europa League tal, pero Valverde saben de facer iso, o Atleti casi sempre está ali, con nivel encima Iñaki Williams, o sea, Nico Williams, Sancet tiveron un nivel enorme. O fixo moi ben Valverde, pero para min non é comparable ao que fixo Giraldez con 10 rapaces de primeira red, o que fixo Corberán cunha plantilla totalmente hundida, co que fixo Íñigo Pérez, que para min é unha plantilla de permanencia, e ya está, é justo. Meter aí con calzadora Manolo, que se salva na última xornada, non sei. A ver, eu por exculpar un pouco, penso que isto, como poña aquí, son todos os adestradores que gañaron o adestrador do mes ao longo do ano. Eu recordo un par deles de Giraldez que competía con Hansi Flick, e entendo que a Peña do Barça votou en masa a Hansi Flick, porque isto creo que é o voto popular. En ningún mes saliu Claudio Giraldez. Claro, precisamente bueno, por iso tamén, pues en fin. Pois por iso non ten sentido para mí, no. Se vai a voto popular, pois xa entendo, porque entonces o premio está totalmente, porque decir, gana por masa social, non gana por realmente talento ou votación de verdad, non sei. En fin. E o de Pellegrini aí, o sea, quedar sexto con Cucho Hernández Bacambú, Isco Lo Celso Fornals, Anthony Jesús Rodrigo Abde, William Carballo, Johnny Cardoso, o sea, vale, que fixo bo ano, sí, pero o plantillón que ten, que quieres? Home, claro, sí. Llorente na defensa. Claro, Llorente, Bartra, Nathan, que fixo moi ben, o Nathan, moi bo. O carril destro tamén.
que estivo Ángel Ortiz o Canteirán, Sabalí casi sempre lesionado e Ruibal que entrou e saiu. Os laterais sí que deron problemas ao Betis, pero o resto do plantel, o sea, non é para quedarse isto, pois para min de sobra. Xa. Bueno, en fin, deixémonos xa tamén de falar desto porque parámonos en cousas negativas constantemente. Bueno. Sempre me gusta meter paus. Vou poñer a última cousa negativa A ver. tamén, porque tamén me rebenta. Porque un Que pode carallo chincho. lle pasa? Que carallo lle pasa a Santidenia, outro fo de chinchos do carallo ese? Que lle pasa a Santidenia cos rapaces do Celta? Porque parece que os rapaces do Celta, despois de meterse en Europa, debe ser que non xogan. Hai cinco Xogan na mesma cinco rapaces do Celta que poden ser seleccionables. Seleccionables. Que son Javi Madre Rodríguez, Joel Lago, Damián, Hugo Álvarez e faltame un. Sotelo. Javier Rodríguez, sí, Sotelo. Damián ten Pues, 22. algún máis a ver, sí, seguro. Non, Pablo Durán xa Non. Bueno, non sei, pero a ver, eu teño información e o entendo perfectamente. Pois eu non. Pois eu tampouco. Eu E pois eu Ferlo, teño e información e Ferlo. o entendo. Era Fer López, joder, Fer López. Madre mía, Fer López. Eu teño que decir, se supón que é un secreto, pero vou decir porque este podcast venga. es de totalmente de confianza, Aí está. é seria. Transparencia. Eu chamei a Santidenia e tiven unha palabra máis alta que outra e eu Ajá. dixen estos rapaces deixamelos descansar porque os quero a tope para xulio e a min a selección sub-21 súdamela, sabes? Aí O está. sea, deixalos descansar que logo tarde a pretempada, veñen tarde a pretempada, costa lle escoller o ritmo e tal. Así Aí que está. eu como celtista din palmas coas orellas. E que non chamen a ningún máis. E que lástima que está Mingueza na convocatoria da selección Que absoluta. non lle Que deu lástima. tempo, non lle deu tempo a chamar a De La Fuente. Chamen a ningún xogador do Celta, porque a min me importa o Celta. Os demais que apañen co que ten. Así que vayan aí Pablo Torre e demais xogadores. E aos do Celta que Levan non bons deixen tranquilo, non xogadores, vaya a ser encima. Dice Bueno, a ver. Jata Lima aquí por aquí por o chat que No, sí no. que levan bons xogadores. No, sí que van equipazos, sí. O que me preocupa é a pretempada porque eu creo que é esencial para ir preparando a Liga ben dende o comenzo. Pero logo está tamén a cousa que estos rapaces sabemos de que están feitos e igual pasean a chorra por Europa e logo temos disgustos en plan 20 millóns, 25 millóns, 30 millóns. Eu non quero cartos, Que por iso quería a disgusto. Conference. Os cartos dan igual. A min deixame os xogadores aquí. Bueno, en fin, despois desta declaración de delito de amenazas do señor Alex despois de sacar a 3 rapaces aquí en antena, preguntamos a Antón, que volveu aí, o tío, sí señor, Eu como Guadiana, hoxe, Pablo, perdoa. O que? Eu como o Guadiana, hoxe, aparezo, desaparezo, pero que hoxe aquí nos Estados Unidos é o Memorial Day, é un día Ajá. festivo, entón pois viñen aquí a entregar unhas cousas e tal, dentro non sei, dunha media hora, pois vou para casa da sogra para A bañarte. pasear ali. Bueno, o Memorial Day é un día destes de lembrar algo que a min pois tampouco me interesa moito, que é o exército dos Estados Unidos. Como o pai o xa difunto pai da miña esposa pois estivo nas forzas navais dos Estados Unidos en submarinos, pois é un día que, ten certa importancia para a súa familia. Entón, pois, iremos tear ali. Pero, mentres poida, por aquí estaré. Pois, Antón, Por certo, neste Memorial Day queremos facer memoria, porque eu estaba preguntándolle a esta querida xente. Mario contestoume, Alex non, porque está comendo todavía, que está xa celebrando Memorial Day na súa casa, pero eu pregúntoche, Antón, algún momento da tempada que recordes especialmente. Non sei se para ben, para mal, se un partido, se un gol, se un tramo de 3-4 partidos, algo que recordes igual algo máis destacado. Falamos dos primeiros partidos da tempada, da eliminación do Real Madrid, daquel partido contra a Unión Deportiva Las Palmas que gañamos con 2 xogadores menos. Un pouco de todo. Non sei se recordas algo con especial
con especial a Garimo. Sí, bueno, con especial a Garimo, ese partido fronte a Las Palmas xogando con 2 xogadores menos, que foi un verdadeiro partido non apto para cardíacos, porque o Celta que non gañaba fora da casa e que tiña tantos problemas fora da casa, despois chega un día no que con 2 expulsados, pois vai, que por certo un destes expulsados, pero bueno, pois vai e consigue gañar o partido. Sobre todo, eu lembro o ben que xogou o Celta fronte aos así chamados grandes, non? Madrid, Barcelona e Atlético de Madrid. Sin gañar ningún. O difícil que yo puxo, precisamente, sen gañar ningún. Entón un podería decir, bueno, polo resultado, evidentemente, pois é unha lembranza non moi positiva, non moi leda, non? Pero polo estilo de xogo, polo ben que xogou o Celta, polo orgullosos que podemos sentirnos a pesar da derrota, pois foron partidos que a min me gustaron precisamente por iso. Despois, bueno, pois eu penso que sobre todo quero rescatar a segunda parte da tempada, porque penso que foi a segunda volta cando as cousas comezaron a parecer máis posibles, que o Celta estaba chegando xa a unha situación magnífica para clasificarse para Europa, cando era algo que evidentemente non agardábamos, na segunda parte da tempada, na segunda volta, realmente o Celta, eu penso que deu algunhas das súas mellores facianas da tempada foron precisamente nesa segunda volta, pero é unha tempada un pouco de conxunto, non hai un momento específico que eu pudese dicir, pois este é un partido especialmente especial, non? Por así dicilo. E despois, un que para min sí foi especial foi esa case que remontada contra o Real Madrid na Copa, que se iso se tivese consumado, sería sen dúbida un dos momentos máis felices da tempada, sobre todo en comparación co que ocorreu na Copa a tempada pasada fronte a Real Sociedade, non? Entón, bueno, esas serían as miñas lembranzas, pero pareceme unha tempada máis de conxunto, de sorpresa tras sorpresa e de menos a máis. Eu quero responder a isto, Pablo. Non sei por que non había respondido, trocaste de tema rápido, pero para min, eu con todo o cariño que vos teño, eu creo que estades errados, porque para min sí que hai un partido que é absolutamente fundamental para que foi a tempada. E que dese partido, se non chega a pasar o que pasou, igual hoxe non estábamos tan contentos e estábamos algo máis críticos, por así decirlo. Eu teño un. Para mí é totalmente trascendental a remontada contra o Betis. Aí está. Estaba pensando nese. Villa de enero totalmente malo, o sea, coa eliminación da Copa, co empate do Alavés en Mendizorroza, a peor imaxe da tempada en Balaidos contra o Atleti de Bilbao, tamén polo físico que habíamos xogado 2 días antes contra o Madrid, perdendo contra o Valencia e tal. E para min esa remontada co Betis, eu creo que a forma de conseguir os partidos tamén é moi importante. Eu creo que se marcamos un 0 na primeira parte e aguantamos o resultado, igual non era eso, pero eu vi un troco na plantilla de empezar a creérselo, porque a un equipo como o Betis remontarlle 3 goles como estaba Baleidos e tal, e para min eso sí que foi fundamental para o resultado da temporada. Que perdemos ese partido, esa eran 4 partidos perdidos seguidos, pois igual empezan a entrar os nervios. Non é criticable, o sea, é moi normal que a rapaces de primeira ref tal, cando veña unha mala racha, pois igual hombren as pernas, igual a Iago Aspas en Borja Alonso de tal, no, pero se a metade do equipo empeza por ser nervioso, pois igual outro galo cantaría. Para min ese é o partido, vamos, fundamental en toda a tempada. Moi bendito, moi bendito. Sí, eu estaba pensando nese o golazo de Beltrán. Pero vamos a ver. Golazo de Beltrán. Vamos a ver. Vou a corrixir aquí, Alex. Non estamos enganados, porque eu creo que non se entendeu a pregunta ou entendín eu mal. A ver. El dixo os partidos
os partidos que que recordamos ou que nos marcaron ou que tal. Non estamos dicindo o partido máis trascendental nin nada, que eso sí que é máis debatible. Vale. E probablemente Vale, sí vale. que o do Betis fose pues, o detonante de todo. Pero bueno, Vale, quero decir, eu entendín como o partido máis importante da tempada. Vale, vale. no, vale, o máis Algún importante. recordo en concreto? A ver, probablemente o máis importante por onde podíamos haber chegado tamén podía ser o do Betis ou podía ser este último. Quer decir, contra o Getafe. Podía ser o do Sevilla Era tamén. casi non? tal, pero bueno, quero dicir, xa é o rollo de que sí, podemos andar aí de tal. Digo, O do Sevilla o pa tema mal, era decir os que nos Aquel. marcaron. Escapóuseme, aparte do partido do Madrid, que sí que tal, escapóuseme a verdade que porque antes quería facer un comentario, pero ao final pues tamén íbamos trocando pa aquí pa lá, Ajá. pero o partido da Real Sociedad para mí foi moi importante porque ¿Cuál? foi ese partido de verdade o que gañamos, que chegou a dianteira Pablo Durán, Alfon, ¿Pero en Donosti ou en Vigo? No, o doblete de Pablo Durán. o doblete de Pablo Durán, exactamente. O partidazo de Borja Iglesias. Ese partido, Pablo, se tío comentaste o partido que dixiste que Claro. a principio de tempada Real Sociedade e tal, resulta que foi o partido xusto antes do parón, Porque o sea, que estaba en toda sí, bueno. sí. É que para atrás, quero decir. Vamos contigo. Para min o tema dese partido é que tamén se che queda marcado, polo menos a min, polo tema de que de verdad foi como en plan, como darlle un golpe de realidade á xente de que sí que se pode competir con xente da casa, porque Giraldada. sacou moitos canteiras aquel día. Giraldado total. E todo o mundo criticou moito a Claudio e acórdome acórdome de moita xente, e eu discutín no meu chat de WhatsApp das peñas, bueno, dunha das peñas onde estou, que un, en concreto, puxo o comentario de non podemos sair a xogar co Celta B. E cando acabou o partido, claro, ganando xa, comenteille, carallo, que ben xoga o Celta B. Claro, un pouco ventaxista xa co tema de tal, de ter o resultado, pero eu discutín ao principio e dixen, pero vamos a ver, o ano pasado quen foi o que nos sacou das castañas do fogo? En plan, foron Damián, foi Hugo Álvarez, foi que é así. Entonces o tema é, hai que creer na canteira. Temos unha boa canteira, estáse facendo un bo traballo, e ese partido da Real creo que foi o detonante de decir, podemos confiar na canteira e hai un traballo ben feito desde abaixo, o único que tiña que vir era esa persoa que lle dera continuidade para arriba, e nada máis. Pues Bueno, sí. estaría tamén o partido o 3-2 contra o Sevilla, non? Xogando cun menos na casa Sí, é certo, e conseguir esa vitoria, colocarse 3-1 por diante, pero bueno, eu quería falar máis de sensacións, e a min a sensación foi dun Celta que foi de menos a máis e que sobre todo na segunda parte da tempada, na segunda volta, pois fixo uns números excelentes, non? Comezou a gañar fora da casa, e sobre todo Balaídos foi un verdadeiro fortín esta tempada, non? Tanto por resultados como tamén polo ambiente, pola comunión co celtismo, etcétera. Entón, bueno, penso que dende ese punto de vista é unha tempada non só pola clasificación, bueno, a clasificación a Europa xa fai que sexa unha tempada extraordinaria, pero foi unha tempada excepcional, tanto se o Celta se tivese clasificado como se non. Clasificándose, pois evidentemente é histórica, bueno, o Celta non chegou a Europa en tantas ocasións nos seus cento e poucos anos de historia e, por tanto, é histórica. Pero sobre todo, eu penso que hai que pensar un pouco, coido que hai que pensar un pouco no contexto en como chegou o Celta, porque sí que é a primeira ocasión na que o Celta chega a Europa pois cun proxecto de xogadores da casa, mestura de xogadores experimentados con xogadores da casa, e sobre todo penso que é a primeira vez que o Celta realmente fai isto como parte dun todo, non? Como o Celta, como equipo galego, como equipo de Vigo, como equipo da casa, ademais de, por suposto, ter xogadores que non o sexan, pero penso que hai estamos nun momento importantísimo para un troco de dirección do que este Celta, para crear un Celta con verdadeiras raíces da casa, en o que pois os xogadores da casa estean en consonancia con xogadores, bueno,
Pasou aí. Ese probablemente era un coche no que ia Lendoiro, porque non tiña, debía ir Lendoiro por aí, porque non entendo. Hai unha cousa que non entendo cos coches, tipos que teñen un coche malísimo, pero que fai máis ruido sen ninguna necesidade, non? Entón eu estou aquí a falar, o tipo non sabe que estou a falar, evidentemente, pero que necesidade hai, ás 5 da tarde, facer ese ruido tremendo? Pois non hai ninguna necesidade. Entón, ou era un tipo que era anticeltista, ou non sei que pasou. Pero Ou era Iago Aspas dedicándolle a Antón en directo un derrape, cousa que xa... Tamén podía ser, tamén podía ser. No, pero bueno, remato dicindo simplemente que é un momento no que sí que hai unha oportunidade de que haxa un verdadeiro troco de dirección e que o Celta pois explote un pouco máis as raíces sentimentais do celtismo e ademais tamén as capacidades dos xogadores dunha canteira que é das mellores de España. Moi ben dito, Antón. Sí, moi ben dito. Oye, por certo, a modo tocar rápido unha noticia así rápida tamén, bueno, para canteira e tal, para canteira, un entrenador que me gusta, en plan, o Pontevedra e Iago Iglesias non chegan, dice o contraataque, o Pontevedra e Iago Iglesias non chegan a ter negociacións para valorar o seu futuro. O técnico de Ribeira non seguirá no banquiño Pasarón. Sería para min unha grandísima incorporación para calquera dos equipos do filial, o sea, hombre, Iglesias me parece vamos, espectacular. Ti máis eu falamos o día dos cachopos e sabes que eu son un enamorado de Iago Iglesias, pero aquí ven o pero, diñeiro. Para mí no entre o adestrador ideal para o Fortuna é Iago Iglesias, pero ti non podes votar a Freddy Álvarez se con Souvenís a deixa o Fortuna a porta todo. Bueno, pero isto, por eso digo, para mí no ideal é Iago Iglesias, pero digo, pero para iso creo que hai que invertir en plan o mismo. Pero digo, o mismo que sacamos xogadores, hai que sacar canteira de entrenadores. Aí está. Por eso, por que non... Oye, Iago Iglesias non vai ir a adestrar o División de Honor. Bueno, pues si lle pagas ben e si lle ofreces algo de futuro podendo ascendelo e todo, pues eu que sei. Non sei. Ou a mellor ofrecéndolle a Freddy o División de Honor e ofrecendo en máis anos e pagándolle tal. Si é certo que... pode haber posibilidades, non sei, pero eu gustaríame porque, quero dicir, además son adestradores galegos que a verdade é que o están facendo ben e cadran coa idea, a ideoloxía e a idea de Celta. Hai unha cousa neste aspecto que incluso acabar o partido... Sí, que dices, Alex? A ver, pode haber unha cousa, pero non sei eu se Iago Iglesias daría tantos pasos para atrás. Pero o Celta C está aí. Bueno, está aí daquela maneira. Pero claro, é baixar 3, 4 categorías do que está agora. O sea, está aí, faltanle anos para chegar a terceira ref. O sea... A ver, eu creo que na Unión Deportiva Ourense, se vai Borja Fernández, podería facer tamén carreira. Sería algo que lle daría, pois, certo status, bagaxe, gloria... Iso tiña que dicirte eu, chevo moito, esquecirme moito de decirte isto, pero a ver, Pablo, como che digo, eu sei que eres moito audo e tal. Pero como podes estar así con Borja Fernández despois do que fixo en 2011 en Balaidos? Xa, é verdad, non só eso, sino que puxenlle... Eu botaría garrotazos de Ourense, Puxenlle algunha vez algún vídeo resumen da súa carreira e misteriosamente a xente queixábase nos comentarios de que faltaba un gol especial na carreira de Borja Fernández que non apareceu no vídeo da Unión Deportiva Ourense. Nin vai aparecer. En fin, que cousas veredes. A celebración estivo dura tamén, Estivo, sí, señor. Oye, que iba a decir? Tema canteira. O tema Claudio, incluso non sei se escoitaste esa rolda de prensa pos partido ali en Xetafe, penso que pode haber indirectamente un capote de Claudio Giraldez
dicindo, indirecta ou plenamente directamente, dicindo que nun día como aquel no que Iago Aspas lle dá a victoria ao Celta para regresar a Europa League 8 anos despois, acórdase especialmente de toda a xente que traballa na Madroa e que fai que os xogadores que chegaron este ano a ser importantes no Celta cheguen con esa madurez e con ese saber estar. Acórdase tamén do seu corpo técnico e fala de que non hai que mirar tanto, sendo bastante coherente co que fai el cos xogadores, facelo para rodearse un corpo técnico, que non hai tanto que mirar o DNI, fala incluso de certo clasismo, de a ver en que Correcto. clubes, que currículum ten este rapaz, cuántos anos ten, etc, etc, e que ao final seguramente un grupo de amigos moi preparados, moi talentosos, especialmente moi traballadores, pois levaron o Celta tal como están, pero xa digo, quero quedarme con esa parte da xente da Madroa que non se ve, que seguramente nunca se vai a ver. Hai moitos adestradores do cadete que non sabemos nin como se chaman, algún, lóxicamente, entendo que sí, pero a gran meirande parte non. E moitas veces, ou históricamente, nos últimos anos, non sei se é algo que máis alá do meu nacemento se pode estender, o Celta pagou máis con nome que con status que con diñeiro. E penso que isto non é máis que un reflexo máis do bo facer de todos estes adestradores que pois que quizáis hai que empezar a valorar tamén de outra maneira na propia estrutura do Celta, que se hai que recortar, pódese recortar por outros lados e non por a base, xa digo, por corpos técnicos, instalacións, entendo que non hai ningún problema co tema Celta, pero de verdad valorar que os rapaces non empezan cando Miguel Román despunta no Celta Fortuna, sino que seguramente empezan cando xogas a Arosa Cup, perdes e tes un adestrador que te explica por que perdeche e que tes que facer para non volver a perder ou como afrontar esa derrota. Polo tanto, desde aquí o meu alegato para todos esos adestradores da base que tamén son parte desto. É un aplauso moi grande para eles. Grande todos. E esperemos que un deses próximamente sexa o señor Alex. A ver, oxalá, pero nada, pecho a boca. Es que eu teño a lengua moi solta. Ajá. E iba a deixar caer algo, pero claro, dixeste iso e prefiero calarme, non vou pecharme portas porque nada, prefiero estar calado. Vale. Olvidade. Bueno, temos aí un No. Temos de novo a Alex, que é un tipo máis calado, e despois Antón, que é un libro aberto, ou polo menos un pingüino cun libro aberto, que tamén simplifica moito o que é Antón. Antón é un tío transparente, que se ten que marchar, dá igual. Se a sogra eu non sei que digo, Mario, de verdad. É que foi unha tempada moi longa. É que ahora mismo estou dicindo, pero que merda acaba de fumar este home. O sea, pero, por favor. A rico, en plan. Representa moi ben o que é Antón, o libro na cabeza, un pingüino cun libro na cabeza. Pero que fumache, irmão. Antón son eu. Sí, señor. Ahora nos cambios, sí. O que se foi o señor Pablo W. É que ahora temos un problema, claro. Ahora eu son un pingüino cun libro aberto na cabeza, que era algo que non esperaba ser a esta hora da noite. Aí está o pingüino. Antón, que te botamos en falta, que solo víamos o teu pingüino. Estou de volta. Non sei onde nos quedamos, Antón. Sí, Alex. Eu non estaba a falar no momento no que me convertí nun pingüino aquí no ascensor. Alex iba a meter un pau, pero decidiu que o seu futuro laboral era máis importante que encherse de gloria hoxe en directo. Polo tanto, vamos a quedarnos con eso. Pablo, te dije que no puedes hacer programa entrando borracho. Tens razón, non se pode máis. Que non sei que máis nos queda por decir. Eu iba a decir antes, copiándolle aquí, por volver outra vez ao calendario da tempada, copiándolle aquí o que decía Pablo Arcos, recuerdo como punto de decir, vale, Europa xa está aí, cando lle ganamos o Pucela, que parece unha tontería ir ao campo dun equipo que perdeu 30 partidos de 38, que se di pronto, pero aquel gol de Marcos Alonso, creo que tamén foi unha peza moi importante en decir,
oficio, non xogamos ben, campo que a priori tiñamos que ganar fácil. Bueno, 0-1 ou 0-2, non me acordo como acabou o partido. É o seguinte. Por lo tanto, un brindis tamén para ese partido. Que nos dice aquí a xente? Me parece algo resultadista que se diga que Fred hizo buena temporada porque se rajó de él bastante y como acabó bien se le perdonó. A mí Iago Libre me parece unha oportunidade para crecer. Totalmente. Eso, totalmente. Pero bueno, si é certo que non tuvo un papel, o sea, non creo que na historia do Celta Fortuna ningún adestrador tuvera un papel como o de Freddy, quitándolle bazas cada semana, constantemente. Jugando con souvenirs. No, claro. Eu fun crítico todo o ano con el. E o sigo sendo. Para min, hai cousa, a ver, non critico en plan, porque de resultados, o sea, sempre tivo a Fortuna ben para a plantilla que tiñamos, que a plantilla deste ano non era a do ano pasado. Bueno, ben, O sea, non estuvemos. hai xente que igual o Fortuna ben do ano, non, porque es que as pezas importantes fóronselle, tivo lesións e os fichases que a priori eran moi bons, pero ningún fichase deu a talla, o sea, os que tiraron do carro foron todos os xogadores do... Non, es que Escobar non, porque foi super irregular. Sei que acabou a tempada con 11-12 goles, sí, pero Jordi Escobar estamos falando de que moitos banquillos, o sea, moitos partidos estaban no banquillo. O sea, eu agardaba moitísimo de Jordi Escobar e creo que ten unas condicións brutais, pero non sei hasta que punto, o vou de Sarai, non sei hasta que punto a cabeza vaille ben. Pero a realidade, o sea, Iván Garriel, a min falaronme maravillas dese rapaz. Non vamos a decir que fixo a tempada, que fixo, non sei, manquillo, pero eu agardaba moitísimo máis. E a realidade é que o núcleo do, o sea, se ti tes que decir 11 dentro das rotacións que se fixeron nas baixas, o 11 deste ano, Marc Vidal, pero acabou perdendo a titularidade, pero Pablo Gavián, Gael Alonso, Manu Fernández, bueno, os fichases de inverno sí que Jaime Vázquez sí que deu un moi bo nivel e tal, pero Tincho, Miguel Román, Hugo Burcio, Lucas Antañón, Óscar Marcos, Angelito Arcos, o sea, al final tiraron os souvenirs, que é moi, o sea, a primeira ref é moi difícil, e non todos os anos imos ir como tiros, o sea, Claudio Xiraldez hubo uno. Unha cousa é que tamén hai unha cousa que a xente non ten en conta, pero que é así, a Freddy impónselle unha idea de xogo. O sea, a idea de xogo de Freddy non é a idea de xogo de Claudio. A formación, por así decirlo, de Freddy non é a de... Pero a min parece un acerto, O sea, eu creo que para ter unha base boa, e para que os rapaces cheguen o máis preparados posibles ao primeiro equipo, ten que xogar todos da mesma maneira. É algo que instaurou Marco Garcés, porque antes o Fortuna non xogaba como o Celta o primeiro equipo, e logo igual pois os rapaces tiñan que acostumbrarse ao primeiro equipo. En cambio agora, igual por iso sube rapaces e xogan como si levasen toda a vida aí, porque están formándose así. Pero, o sea, Freddy, se pode decir o que se poda decir de Freddy, para min o ano pasado é a diferencia máis notable do que é Claudio e Freddy. Es que non todos van a ser Claudio, e isto non é un desmerecemento a Freddy, pero cando Claudio deixa o filial, eu estou seguro que fai 2 anos termina Claudio a tempada e o Celta ascende, estou seguro. E con Freddy, pois gañábase moi ben en Balaídos 4-1, porque os rapaces xa levaban a rutina, por así decirlo, xa iban rodados e tal, pero fora da casa notouse moitísimo os plantexamentos de Claudio. Freddy xoga con souvenirs, quitándolle pezas clave, como pudo ser Fer López, como pudo ser Javi Rodríguez, Joel Lago, Miguel Román nos últimos partidos. Sí, que ten mérito, lógicamente ten mérito. Con unha posición de xogo diferente. O sea, o que fixo Freddy, guste máis ou guste menos, ten moitísimo mérito. E se non, que miren onde está o Barcelona B. O Barcelona B, que non quitou moitos rapaces para o primeiro equipo, que o primeiro equipo é o que é. O sea, Héctor Ford lleva toda a tempada aí e Gerard Martín tamén. Bueno, xa está. Xa nos vamos a Héctor Ford. Xa nos vamos a Héctor Ford e a María Santísima.
unha aperta moi grande a Freddy, que como nos vamos polas ramas, como nos vamos polas ramas. Estamos aquí, ahora mismo, cos Marcos en laranxa, Iago Aspas sin camiseta e Claudio Giraldez con gafas de sol. Alex ten un cromo na cabeza. Antón, que o Memorial Day está facendo memoria de ver que partido foi o máis importante no ano para o Celta. E saenos o pobre Barça Athletic, que lle den ben por saco os filiais, que vai haber unha chea deles en segunda ref, que a ver que lle toca a Unión Deportiva Ourense, que xa me estou eu. Tremendo. E Pablo convertendo o señor Pavlov do Celta no señor Pavlov da Unión Deportiva Ourense. Cada 5 minutos a mencionar aí a de Ourense, que eu non teño ningún problema por iso, pero é case como unha especie de crossover, ¿no? Non digo nada. De Celta. Non digo nada, pero claro, agora mesmo, tal como está plantexando Louzán o panorama, a Unión Deportiva Ourense será o único equipo da provincia en xogar a Copa do Rei, e a primeira rolda é por proximidade. Polo tanto, aparece Racing de Ferrol, si non me equivoco, e Deportivo. Bueno. Cuidado, porque as primeiras ainda non tocan. Cuidado se toca o Depor, Ese día sí que eu volvome un ultra violento, lanzar bengalas á cabeza dos xogadores para o partido. Bueno. Xa responderei os meus actos por ese día si por sorte chega. Non sei que nos queda por falar, amigos. Estou perdido, de verdade, veño de Pablo, decir... eu quero compartir unha cousa máis, que penso que non sei se falou moito disto ou non, pero houve moita xente nas redes sociais que previamente ao partido en Xetafe lanzaba a pregunta por redes sociais de se na grada local sería posible ir coa camiseta do Celta ou se habería violencia por iso, tal igual. E o Xetafe, con moi boa cabeza, pois puxo un tuit, puxo unha mensaxe dicindo que, por suposto, que se podía levar a camiseta do Celta e a desfrutar do partido, etcétera. Que teñamos que chegar a unha situación na nosa sociedade actual na que hai que ter medo por levar ou hai que pedir permiso por levar a camiseta do teu equipo na grada doutro ou na bancada doutro equipo ou doutro clube, penso que é bastante triste, pero eu aplaudo o Getafe por facelo así, porque é importante deixar claro que esas cousas teñen que erradicarse o máximo posible. É algo, para min, realmente lamentable, non? Pero neste caso aplaudo o Xetafe por iso, porque esas cousas hai que dicilas. Non tería por que haber ninguna razón para que un seareiro do Celta pois teña problemas no campo do Xetafe por levar a celeste e viceversa, por suposto. Claro. Claro, non sei iso, que nos lo confirme ou nos lo desmienta algunha persoa que fora ali. Constame que houve moi bo ambiente coa afección do Xetafe, todo eso, que se o Xetafe se xogase o descenso, outra historia tamén, sería, pero por bueno. suposto. Iso sí. Pero bueno, hai que pensar que é verdade, a mensaxe que era Antón, pois ten toda a razón, é que non é comprensible que teñas que ir pola calle a un partido ou a calquer lado tendo medo ou calquer cousa simplemente por ir vestido coa camiseta do teu clube. Sí, totalmente. Iso é precisamente o que quería decir. Non sei se noutro contexto, como dis, co Xetafe, noutra situación, etcétera, pois sería diferente. Pero non tería por que ser, é o que eu quero dicir. Que un ten que poder levar a súa camisola sen ter que preocuparse por iso, porque senón iso, o contrario, di cousas bastante negativas da sociedade en xeral. Entón, gustoume esa mensaxe do Xetafe, simplemente quería poñelo de manifesto aquí. Pois sí, señor, por a parte do Xetafe... Sí, efectivamente. A ver, é certo que, como di Mario, se son ao descenso, home, se van 4.000 tipos a celebrarlle na cara aos outros que descenden na súa casa, pois bueno, todo hai que entendelo. Pero que un pode celebrar sen botar nada na cara, é o que eu quero dicir. Tamén houve problemas co Barcelona e co Español, que non tería por que haber, pero bueno, as cousas son como son. O que quero dicir é que semella que o normal
Claro. é que haxa problemas, é que haxa violencia, que haxa insultos, esas cousas. Entón, cando hai unha situación na que non ocorre iso, sexa pola razón que sexa, penso que hai que Penso poñer a manifestación. que está cambiando eso, Antón. Que a día de hoxe, máis alá de vaciles con maior ou menor tono, quero pensar que se o Depor ven xogar a Vigo non debería haber ningún problema con unha persona que vai pola calle el solo vestido de Depor. Quero pensar. Agora xa se sabe que xunto con ese rapaz que ven de Coruña en tren, pois van vir 400 tipos vestidos de negro rompendo escaparates e tirando botellines a María Santísima. Pero eso tamén é parte dos clubes erradicar seguramente. Uns traballan máis e outros traballan menos, pero o que é un afeccionado tipo normal, creo que hoxe non debería ter problema na gran meirande parte de campos. Xa digo que os clubes teñen bastante que traballar nese aspecto. O do Getafe, pois maravilloso. Oye, a imagen do campo do Getafe dicen que a propia afección quedou contenta porque houve bo ambiente, cantaronlle contra o Leganés, o Getafe, non sei que, María todos felices. Bueno, pois tes os xogadores do Celta facendo prácticamente un giro a todo o Coliseum, unha grada completa de afeccionados celestes, e penso que unha imaxe moi limpia e moi, non sei, moi interesante da Liga para incluso vender fora, a verdad, o que se viviu en Getafe. Claro, pero eu vou ainda máis alá con iso. Simplemente quero dicir que cando celebra, pois tamén hai xeitos e xeitos de celebrar, non é? É posible celebrar un éxito do Celta sen necesidade algunha de lembrar o Deportivo da Coruña, por exemplo, ou de sevillista o que non vote, cousas así. A min esas cousas non me parecen necesarias. Hai que centrarse no seu, disfrutar polo que se consigue, pero sen necesidade de estar falando de Benítez ou sen necesidade de estar falando de Lendoiro. Bueno, eu falei de Lendoiro, pero era unha broma, non? Pero quero dicir que cando estamos hai que saber gañar e perder as dúas cousas, non? Entón, se é unha celebración de ledicia, pero con respeto, non vexo por que ten que haber problemas por iso. E o mesmo podo dicir de quen perde, porque é máis lóxico perder que gañar. Ocorre moitas máis veces que un perde que gaña, non? Entón, bueno, pues, iso tería que ser parte da educación e parte do coñecemento. Pero, bueno, simplemente quería dicir isto. E Pablo, agora teño que ausentarme porque xa son aquí as 5:30, que máis ou menos a hora na que a xente gusta de cear por estes lares. Eu non, eu agardo ata as 6:30, 7:30, a hora que sexa, pero aquí as 5:30, 6, xa a xente quere poñerse a papar. Entón, como é Memorial Day, simplemente porque é Memorial Day, porque é un día de festa, celebramos o Celta. Para mí é Memorial Day do Celta, non do exército dos Estados Unidos, pero para lembrar esta tempada impresionante, pois nada, teño que meterme no coche e conducir unhas millas para chegar a casa da sogra, pero bueno, se estivesedes ainda metidos por aquí dentro dunha hora, que dubido que esteas dunha hora aquí, tres horas seguidas, pero bueno, sempre un placer vervos, Alex, Mario, Pablo, por supuesto, houve case que 100 persoas a ver o programa efectivamente, en directo. Si sumamos o de Pablo, Twitch, efectivamente. Así que, bueno, un éxito rotundo. Así que eu diría, entre esas 100 persoas ten que haber, por forza, por estatística, por matemática, ten que haber xente que está metida na engranaxe do Celta, que está a ver o señor Pablo. Estou totalmente seguro. Esperamos que un deles sexa Damián Rodríguez en algún momento nos mande a súa cuánto mide, de verdad. É o único que necesitamos. No, pero que o faiga en plan cunha foto ali co chisme medindo e ali o chisme posto para que se vexa de verdade, non para que nos diga, mide un 81 que o pon en enfermar. No. Queremos ver aí como tal. Algún día. Que Joel Lago, por favor. A altura de Joel Lago, que eu nos poucos momentos que teño para xogar ao FIFA, mide un 85 no FIFA e ponme enfermo. O sea, xoga Joel Lago que da estatura de Marcos Alonso no FIFA e non podo con iso. Eu que son moi recto, así que a ver si
eu mando desde aquí a todos os gamers que lles Aí guste está. o FIFA, Hai que os sports que escriban, lle den caña que tamén. yo el logo non mido 1,85. Bueno, en fin, Antón, 1.000.000 de gracias por pasarte. Estaremos en contacto esta semana mínimo, que ainda seguiremos con resaca desta tempada. Pero en cualquiera caso, 1.500.000 de gracias por compartir tanto tempo aquí sacando huecos ou no porche da casa, ou ao lado da piscina da casa da sogra, ou no despacho, Con coches que Oh. meten un ruido tremendo. ou aí está, efectivamente, da igual as condicións, faga frío, calor, pouco fallaches a túa cita co directo do señor Pavlov. Así que eu Pavlov. agradezoche, estou especialmente contento de que compartiras tanto tempo con nós. Espero que siga así, sinceramente. Gustaríame seguir exprimindo a Antón García Fernández todo o que poida e máis. Polo menos, se non é a máis, que sexa o mismo. Seguirá sendo así e irá máis sempre que teña tempo aquí estarei con Bosco. Nada, moitas grazas polo convite durante toda esta tempada. Bueno, un placer coñecer a Alex, a Mario a través destas ondas de internet e nada, a tempada que ven máis e mellor bueno, pois esperémonos nos vindeiros programas que fagas, que estamos a falar como esa tempada do señor Pavlov xa rematase, pero a tempada do señor Pavlov é como a tempada do tenis, non remata Eso non nunca. acaba nunca. Está jugando Claro, continuamente. que non se acaba remata nunca. Nunca. Pero eu tiña algo preparado para o final do programa, pero vendo que o señor Antón vaise antes de tempo, eu quero sacar o tema xa, quítote só 2 minutos, pero eu quería que fixéramos todos, pero en serio, pero polo máis sagrado que cada un teña, que fixera unha promesa de cara a si gañamos a Europa League. E o que eu había pensado, eu pensei algo para todos, e o que eu había pensado de Antón, a promesa que vou propor aquí para que faga é que o directo despois de gañar a Europa League sexa con Antón en bañador na piscina da sogra co sombreiro do outro día e doulle, non sei se é fumador ou non, pero o con un puro, que se non é fumador, que pareceme moi ben, porque eu tampouco, se non é con un puro, con palillo estilo Iago Aspas. Antón en piscina, en bañador, con palillo e sombreiro. E dende aí fai o directo. Pois mira, Alex, Alex, aquí, se gañamos a Europa League, non cualquier cousa, o sea, No. un título europeo para Celta grande. Pois mira, Alex, vou dicir isto. Por este corazón celeste que está aquí. Se o Celta gaña a Europa League, vou dicir mesmo, se o Celta chega a final da Europa League, aunque despois non a gañe, porque un partido nunca sabe o que pode pasar, ¿no? Pero con que o Celta chegue a final da Europa League, esa proposta está aceptada. Hostia, bravo. Sí. Bravo. Farase. Penso que é unha mellor proposta da que eu podería ter pensado. Eu non, a min non se me ocorrería unha proposta así. Así que, por suposto, é un placer facer iso con bañador, por suposto. Valle mercando unha funda ou algo para o móvil, por se acaso salta algo da auga ou eso. As miñas fillas ven o programa. Tampouco quero que vean cousas que non ten que ver. No, claro, no. Que a audiencia non pode baixar. Se ven cousas que non teñen que ver, a audiencia baixa en picado. Así que no. Por suposto. Eu xa estou preparado, Antón. Pois nada, acepto o guante acepto a luva que envía Alex. E nada, pues queda grabado aquí, así que se despois non o fago, podedes irme en riba, pero o fago con total placer. E a xente que se suscriba ao Barceleste, faltanos por decir. Bueno, pues se queren que se suscriban, e se non queren que non se suscriban, pero que os coiten e que participen, etcétera. Moi ben. Antón. Mira, podes facer así, os que enviasedes diñeiro ao Barceleste, que non aceptamos diñeiro, nin cartos, nada deso. Dádelo a Pablo, que él sí que o acepta. Nós non o aceptamos porque é un programa amateur, é un programa así de amigos que se reúnen. Dádelo a Pablo que despois... Que un muerto de fama. Claro, que
que Dádelle despois, a Pablo que despois merca invertes uns en cachopos. claro, Claro, merca uns cachopos, efectivamente. Hai que ir Bueno, pagando unha os aperta cachopos. aos tres, a toda a audiencia, sempre un placer, e a la Celta. Gracias, Antón. A la Celta. A la Vamos Celta. aí, claro que sí. Chao, Antón. Unha aperta. Boas noites. Buenas noites. Bueno, qué tío Que crack, grande. Antón. Qué tío grande. Que Antón. crack. Qué tío grande, Antón. Deberíamos ampliar igual a plantilla. Seguro que hai xente por aquí polo chat, xente por Twitter, Maravilloso, seguro. que coñecer a esa xente vale ouro, mancho. Seguro, seguro. Grande Antón sempre. Bueno, antes de acabar o directo cos MVPs e cos pufos da tempada, que non van ser as notas pormenorizadas de cada unha tempada, que eso será próximamente, invitamos en primeiro lugar a xente a que se suscriba, a que lle dé like, e eu propoño aquí outra cousa. Que a xente empece a facer donacións ou a facerse miembros, que aquí empezou todo polo alto, e non volvimos ter un triste miembro. Eso como se traga. Clasificados a Europa e non temos un miembro que vale €1. Bueno, E salta aquí se Antón fallou da piscina, igual vemos outro miembro por aí tamén. Eso sí que será o gran miembro. O gran miembro. Pero eu quero propor que nos vai contar Alex agora posibles rivais do Celta e facer unha comuna para facer unha viaxe e ver o Celta por Europa. Con Antón é máis difícil contar porque vive en Estados Unidos, pero entre Vigo, Coruña e Ourense algún vuelo a Roma malo será, e se é o Porto vamos en tren. Sí, no, vamos, se o Porto baixamos xuntos, por suposto. Vamos empezando a forrar. Eu só quero pensar niso. Empezar a intentar, cada mes intentar guardar un pouquiño máis. A cervexa si ten que ser do Mercadona en vez de Estrella, pois igual hai que facer un esforzo, pero señor Alex, eu xa estou co laranxa na cabeza. Que se pode atopar o Celta, según o teu Excel, na próxima tempada por Europa adiante? A donde podemos ir? Podes subir, o sea, podes por aí na pantalla, ahora mismo se te metes a meu Twitter, podes poner as imaxes, porque igual se o fago desde un móvil vese moi mal. Efectivamente. Pero tú estás vendo directo. Vete toma el Twitter que subí todo aí. Vamos a ver. Ahí estamos. Bombos. As imaxes... ¿Qué tal se ve así? Bueno, máis ou menos. Europa League 25-26. Bombos. Celta, Betis... A ver, como isto? Non entendo eu este asunto. Isto que é o bombo 1? Non. Esos son os equipos que van os bombos. O sea, esos son os equipos que hai clasificados agora mismo para Europa League. Non hai ningún máis. Vale. Ningún máis. O sea, eses son os equipos que teñen asegurada a fase de grupos na Europa League. Estamos amigos, a primeira. Co ollo na Europa League. Espectacular. Aquí estamos. Leo, en tono. Estamos vendo aí. Betis, Aston Villa, Crystal Palace, Lyon, Lille, Friburgo, Stuttgart, Roma, Bolonia, Oporto e Go Ahead Eagles, ex equipo de Fontán. Sí, señor. Aí Sí. Ademais de séptimo da ronda playoff de Champions. 7 da ronda. Claro, porque baixan. Eso. E 4 de terceira ronda de Champions. Se perden as... Sí. É verdade, o sea, aquí ainda nos O pode caer. para Eu vexe equipos... Unha idea. Logo están todos os equipos da Champions. Para que os fagades unha idea, o playoff é unha eliminatoria. A terceira ronda son 2 eliminatorias. O sea, hai primeira ronda, segunda ronda, terceira ronda e playoff. Que o playoff é xa cando se xoga. Se vas ou non vas. Así que playoff significa os que están xa na última... Os que só teñen que xogar unha ronda previa de Champions. Logo máis abaixo tes os que están nese playoff. Creo, Alex, que Madialevo deu aquí co clavo. Xa con estes, aquí hai equipos potentes. Aquí hai equipos espectaculares. A ver un momento.
Penso que de aquí se iba a información de Alex. Si non me trabuco. El qué? Estou vendo aquí. Ostras. Pero isto é unha movida. Vamos a ver. Aquí temos páxina da UEFA. Vamos traducir. A ver un momento. A xente nos pide que puñamos musiquiña de fondo, pero que eu non sei facer eso. Desgraciadamente. Como se traduce aquí isto? Me cago hasta na mae. Bueno, non sei facelo. Joder. Tes que baixarte a música do PC Fútbol ahora para estas cousas e poñela de fondo. Inglaterra, temos aquí Crystal Palace, Aston Villa, de Italia, Boloña, Roma, de España, Betis, Celta, Alemania, Stuttgart e Friburgo, Francia, Lille, Lyon, e de Holanda, Go Ahead Eagles, máis o Porto de Portugal. Como ben decía o señor Alex. Despois temos o da Champions League, que veremos a ver cuántos baixan. Non me entero de nada. Este é un guirigay. Que carallo é isto? Saen aquí o Pero Genk. por que non pos... Vamos aí porque Eu, non me eu entero. quero... A ver, Pablo. Vale, estamos na Escoita. túa segunda imaxe. Vamos aí. Eso, con toda a humildade do mundo, eu creo que A- non podes a UEFA? atopar nada máis claro do que fixen que me costou horas facer No, iso. pois solo por o Ni traballo na que levou. UEFA.com. Solo por o traballo que levou este bo home. Vamos por aí. A ver, así que se ve mellor. Playoff. A que te refires con playoff? Ten que ser os que están. Playoff, estás no playoff da Europa League, sí. O playoff da Europa League es que están en ronda previa. Ajá. Os que vayan subindo. Mira, se queres, métete na primeira ronda. A seguinte imaxe. Primeira ronda. Así os explicamos por orden. Vale. Atés. Sí. Leo. Es que bueno, non estou arrumado. Pois isos equipos son os que están na primeira ronda da UEFA Europa League. Como vedes, son equipos bastante asequibles, por así decirlo. Eses equipos hai un sorteo e xogan todos entre eles. Os Sí. que gañen de aí pasan a segunda ronda. Cito textualmente. A segunda ronda. Shakhtar Donetsk, Legia de Varsovia, el Club de Rumanía, Celje Pax Pristina, Sheriff Tiraspol, AEK Alarka Trnava, Akatove, Leipzig e Partizan de Belgrado. Mais algún de Israel, de Croacia, de Suecia e esta bandeira non sei nin cual é. Uzbekistán. Que carallo é isto? No, Azerbaiyán. Azerbaiyán. Bueno. Vale. Primeira Iso ronda. de CC é o campeón de Copa. Vale. Iso de CC son os campións de Copa deses países, que xoganse todas as 5 copas que faltan, xoganse esta semana. Vale. Por lo tanto, De agora aí, temos os que clasifiquen de aí, hai un sorteo entre eles. e pasan a segunda ronda contra Utrecht, Anderlecht, John Boys, Contra- Hibernian, Braga, Ostrava, cuarto de Turquía e campeón da Copa danesa. Iso é. Moi ben, voume enterando. E hai outra vez un sorteo entre eles e os que pasen de aí xogan contra os a terceira ronda. Pero digo eu, por que o Braga ten que pasar máis rondas que o Wolversberger? Pouco extraño. ¿No? Supoño que por ser o segundo equipo de Portugal, non sei. Iso Bueno. xa nin idea, pero Vale, é así. pois non sei seguimos. por qué, porque é máis potente, ten máis coeficiente, pero non sei. Que añadindo vemos aquí Creo- equipos eu creo como... que tam- Digo, vemos equipos eu aí creo que tamén é de un certos pouco por ter coñecidos... presencia de moitos países. Sí, isto será un guirigay. Digo, Dices algo. vemos por aquí equipos de certos exceltistas coñecidos como PAOK, donde está Johnny, ou Utrecht de Miguel Rodríguez. Efectivamente, moi ben apuntado. Sí, señor. Playoff. Que quere decir playoff, Alex? E faltanos 15 segundas Pois rondas de play- Champions. Playoff é a última, os de terceira ronda pasan a playoff, de aí. Vale? Sí, logo está o da Champions, pero o playoff quere dicir eso, que é a última ronda e se gaña na eliminatoria. E ahora cortásenos un pouco, señor Alex, por aí, de emoción. Ahora, ¿Hola? Alex? Non Que te, pasou? non te oímos, oímoste con retardo.
Cortouse o qué? Algo así. Mm. Vai un pouco extraño. A ver, hola. Volver a entrar. Algo pasou, algo pasou. Bueno, aparece en outro equipo como o Genk que nos trae bons recordos tamén, por suposto. Aquel partido do Genk, eu non sei como... Que metera no partido do Genk? Piones isto, pode ser. Non recordo o partido do Genk. O playoff 21 e 22 de agosto, o 29 sae sorteo dos grupos, di por aquí Media Levo. Sisto, aí está, Sisto. Piones isto. Bueno. Pois Mario Seijas. Que hai moito nome por aquí. Eu non me entero da mitad, a verdad. Non sei nin cuántos equipos xogan, nin que carallo pasa. Hecho ben, Alex, para que siga desbarranando. Para que siga. Aí está. Mellor. Ahora perfecto. Que... Ajá. Dime. No, digo que esto que está un pouco... Por iso está... Que digo que, bueno... en fin. Pois nomes extraños. A min vendíadesme unha cousa co de que había que ir a Conference para darlle minutos aos rapaces. Eu si se xoga un Celta Fredir Bueno, a que ver. tal, pois entendo que poderá Bueno, xogar un rato pero Joel. a ver. Pero Pois que te paras a imagínate mirar como aí, a ver, pero que co que te paras xa solo co que xa está clasificado, tes que contar, non, que ainda faltan os rebotados da Champions, non, aquí. Efectivamente, Sí. efectivamente. Que van a ser equipos potentes, Os teño. non van a ser equipos calquera. Pero quero dicir, estamos falando de que entra o Betis, o Aston Villa, o Crystal Palace, o Lyon, o Lille, Friburgo, a Stuttgart, Roma, Bolonia e o Porto. Se me queres, quítame o Eagles, pero calquera deses son un equipo, é un hueso. Sí, É un hueso ben, pero o Lille é un equipo máis complicado que o Real Madrid ou que o Atleti de Bilbao. Non, pero é un equipo que está a nivel, pois, non sei como decirche, pero A ver, como o que Celta dixeron, facilmente. Hai vos equipos, pero son gañables todos. A ver, hai que pensar Vos que por equipos, exemplo, o Lille ten xogadores como Jonathan David, que é un tío que ahora mismo queda libre de contrato, pero que vai ir para un grandísimo de Europa. O sea, que decir, ten xogadores que marcan moitísimas diferencias, ten xogadores moi potentes. O Olympique de Lyon, por poñerche un exemplo, ten ahora mismo a Ryan Cherki, que para min é probablemente o mellor talento xoven que hai en Europa, un dos máis. Sí, señor. E nós decir, temos a Hugo Álvarez. Ajá. Aí falou. Aí falou. A ver, pero Sí, señor. Aí quería eu chegar. xa estamos facendo pelota. Ala, Aí venga. está. Renovado unha tempada máis. Tamén teño as rondas previas da Champions, que fixen todo o traballo. Como que Aí rondas podes ver previas? os equipos que poden baixar a Europa League. Pero Se vas a cuarta imaxe, moi por Champions League. haberá que esperar a Ou que eso se xoga a Champions. Previa de Champions. E aquí que lle ten que pasar a estos? Pois exactamente o mesmo. Se vais a quinta imaxe, terceira ronda, Mamá querida. os que pasen a terceira ronda, de aí eliminados, algúns van para a Europa League, outros van para a Conference directamente. Pero tú, Segunda home de ronda, Dios, primeira ronda, tío. ¿cuánto tempo te pasache buscando bandeiras? Horas. Pero esto que é, tío? Isto que é? Que barbaridade. A ver, eu da primeira ronda solo coñezo A tolemia polo Celta. solo coñezo Ludogorets, Malmo, Esteaua, o Riga e xa está. Da primeira ronda. Vámonos á segunda ronda da Champions. Cualquera destos en principio pode xogar contra o Celta. Copenhague, Rangers, Victoria Pilsen, Panathinaikos, Karabakh, Dinamo de Kiev, Maccabi de Tel Aviv, Ferencváros, Estrella Roja, Salzburgo. Bueno, bien. Seguimos na terceira ronda con Benfica, Niza, Brujas, Feyenoord, Fenerbahce. Vos equipos interesantes. Sí. Esa nos Benfica, playoff. Niza, Feyenoord, Fenerbahce, Brujas, calquera deles é bastante. Igual o Brujas está un pouco máis floxo, pero ollo. Sí. E despois nos playoffs
Celtic, Sturm Graz, Basilea Bodo Glimt, que ese sí que esa non me entero. Sí, pois o Bodo Glimt foi o que quedou semifinalista na Conference. O sea, fixo un papelón e fixo, o sea, quer dicir, é un equipo moi a ter en conta. Cargouse a Lazio e xogou a Cargouse a semifinal Lazio. contra o Tottenham. Cargouse Sí. a Lazio. Xogou a semifinal contra o Tottenham. Pois tedesme que disculpar, pero non estou posto no Bodo Glimt. Pero bueno, se nos toca para ano que ven, aí estaremos. Bueno, agora... O típico equipo noruegués que ten unha boa xeración, pero eu creo que co papel que fixeron este ano en Europa League, eu creo que va a volar máis dun ano. Só van de balijar, bueno, eso é o conto de sempre. Teño unha pregunta. A que cidades iríades en compañía a Estambul? A Estambul. Destos tres que estamos aquí. A cidade, Estambul. Queres poñer pelo ou que? Queres poñer pelo? Ao final. Donde é a final? Sí. En Estambul, eu poñome pelo con Claudio aí, os dous. Eu vou rapado como vou casi sempre, poñome pelo con Claudio esa noite. Sí, señor, sí, señor. Oye, que pode ser E con Edu. Pode ser posible que fagamos algunha viaxe destas. Sinceramente. A ver, a miña intención é ir polo menos a un. O sea, que non me van dar os cartos pa máis que non son rico, pero probablemente renuncie a algunhas cousas das que faigo habitualmente ou ir a algún festival ou algunha movida para ir a algunha viaxe de Europa do Celta, sí. Eu vou ser sincero porque eu tamén estou intentando, pois iso, o que moitos pensan que é un soño, pois eu teño moitas esperanzas en chegar lonxe como adestrador, non só por mí, senón hai xente que me din que vou polo bo camino e asinei, xa teño un acordo co que va a ser meu equipo a tempada que ven e adestro os xoves. Hombre, no, por favor. Pero eu estou seguro porque houbo moi boa sintonía así, e se hai algún partido importante do Celta non paisa nada porque me cubra nun día. Entón eu... E aparte, se un equipo de Vigo, que van a estar facendo os rapaces que non se saber o Celta en cuartos de Europa League? Hai que pensar nos rapaces. Non, pero a ver, hai que dar exemplo aos rapaces, pero eu... Cámbiase un día de entrenamiento, cámbiase pa un día antes ou así e xa está, unha vez tampouco pasa nada, mano. É iso, pero vamos, eu a Estambul vou, pero vamos. De feito, fixen unha promesa por Twitter hoxe e a vou facer aquí no programa. É verdade o que digo, non é ningún conto. Eu dende a xornada 1, sabedes que non sei por qué teño algo coas cámaras que en casi todos os partidos ou nos insights ou eu que sei, salgo aí e o podedes comprobar. Dende a xornada 1 fun a Balaídos este ano coa camiseta coa bufanda do Eurocelta. As camisetas sí que as troquei, de cada día levaba un, pero dende a xornada 1 ata a xornada 37 fun coa bandeira do Eurocelta, todo. O sea, eu son un pouco supersticioso. Eu dixen con Claudio imos ir a Europa e no partido contra o Alavés xa levaba esa bufanda. Hoxe fago outra promesa. Atención. Como deu resultado, porque quen iba a decir que íbamos clasificar para Europa, como deu resultado da bufanda, eu fago hoxe a promesa que cada xoves que o Celta xogue Europa League vou cear ou comer kebab. Preferiblemente cear. Todos os xoves que o Celta xogue Europa League eu vou cear un kebab. E o último kebab agardo que sea no seu lugar de nacemento. En Estambul. O camiño do kebab. Podemos empezar aquí a marcar a operación kebab. Pois podes bautizala así. Todos os xoves vou cear kebab. Vou acabar do kebab hasta tal, pero... Ben. E como gañemos a Europa League, eu creo que ese é o momento de falar co Celta
eu aspiraba a ser algún día o adestrador do Celta, pero se podo empezar por ser a mascota ou algo así, porque se xa cumplo 2 temporadas, xa é cosa Celestino. seria, Celestino. Vamos, Tienes razón. igual en verano, en vez de ir a ver al Papa, ten que venir a verme a mí, aquí. Operación Kebab. Con eso non contaba eu, Sí, señor. Aí queda cosa. Non Eu fodas ese creo corpo, que din por aquí. A xente che dice que non fodas ese corpo. Outra cousa que dicen por aquí. A ver, poderase mirar despois como avanza a cousa. Sería increíble ir con algún do chat, pero imaginadevos que toca un Celta o Porto en oitavos de conferencia, de Europa League. Home, o Porto ben podemos ir, non? Aí sí que hai que ter... É dicir, a ver, eu digo de ir por aí a Europa a algún lado, pero obviamente se toca algún partido en Oporto eu irei, fijo, o sea, quero dicir, iría a 2. Aí está. Pero eu Claro, joder, o Porto vou fijo, o sea, o Porto é a cegas, o sea, o Porto vou. Home, a min sí. quedarame máis cerca o Porto que Coruña, casi. Non sei, igual non. Sí, queda máis preto o Porto, sí. Bueno, canto hai desde Vigo ao Porto? Canto pode levar? Que unha hora. Eu creo que non chega a unha hora. Agora o miro, pero eu creo que non. A Coruña pode ser 1 hora 40 ou así, ou 1 hora 45. E non a... Escoita unha cousa, e non só o Porto, senón o Porto de Gabri Veiga. O Porto de Gabri Veiga. E despois tamén se clasifica o Braga, por exemplo. Ben. Claro. Menos mal que nos queda Portugal, o máximo... Xo decía siniestro total. Poden tocar os dous. As cosas... o sorteo dos bombos, as únicas... Os únicos... claro, porque eso... Escoita unha cousa. Isto é como a Champions, non? O sea, é liguilla uns cuantos fora e uns cuantos na casa, pero non é ida... O sea, non é como... Sí, claro. Sí, é como a Champions. Buah, eu vou morrer dos nervios esta tempada, Non me dá olla. Tócanos 2 do bombo 1, 2 do bombo 2, 2 do bombo 3 e 2 do bombo 4. Non pode tocar máis de 2 equipos dun país. O sea, imagínate, se hai 3 ingleses, que non vai ser así, non pode tocar os 3 ingleses. Pero 2 de Oporto, o sea, 2 portugueses, sí, poden tocarnos o Braga e o Porto. E se encima é alá, pois 4 partidos como local, un en Braga e un no Porto, prácticamente ves toda a fase previa. Sí. A mí non me dá olla, O sea, eu non podo estar un xoves mirando se pasamos a seguinte fase dependendo dun gol do Ferencváros no minuto 85. A min, eu a eso sí que non se queda nada. Non sobrevivo, pero eso está tremendo. Eso está tremendo. Europa League de setembro a decembro. Enero e febreiro a Copa do Rei. E logo en marzo outra vez Europa League. Por medias a Liga. Así que preparen os corazóns. Imos pasalo de carallo. Outra cousa non, pero imos pasalo de carallo. Que nos saia un pouquiño mellor co Girona o tema da Champions. Esa está, eu non pido máis. Disfrutar. Pero bueno, mira, por aquí Medialevo manda a súa porra. Imos xogar fora Porto, Boloña, Utrecht e Olomouc e recibir Roma, Go Ahead Eagles, Aberdeen e Aston Villa. Sona hostia, Oye. Acertei por 5 kilómetros. O de Vigo Porto 154 kilómetros e Vigo Coruña 159. O sea, hai 5 kilómetros menos ao Porto que ao Coruña. Sí, señor. Voy a ser máis cerca da tempada vai ser a do Dragao. Pois efectivamente, Medialevo. Tens toda a razón do mundo. ¿Cuántos partidos son la primera fase de la Europa League? Pues si no me equivoco son 8, ¿no? O sea, non son 6, son 8. 6 son na Conference, 8 en Champions e en Europa League. O sea, a Conference termina en decembro e a Europa League claro, eu dicen ata decembro, pero non. A Europa League, claro, ata decembro a xornada 6 e logo 29 de xaneiro, di Medialevo. En xaneiro hai 2 xornadas. O sea, que iso coa Copa, ollo. Vou ter que guardar tantas vacacións e días libres. Mi madre, que ingeniería vou facer. Estamos falando moito ollo aí, porque estamos falando de que imos xogar Copa do Rei unha semana, Europa League a seguinte semana,
Copa do Rei unha semana, Europa League, o sea, imos ter 4 semanas Por con 2 tanto, partidos por semana. Ollo aí as rotacións de Xiralde. no, e ollo aí Ollo aí. os pospartidos. Mi má querida. Claro, oye, as rotacións de señor Pablo, a ver como é. Aí sí que vai haber que sacar un juvenil que saia Alisson un día aí o mesmo, exactamente o mesmo fondo, pero Alisson en vez de Alex que este aí descansando. Alison de presentadora, por suposto. Efectivamente, hai que ir presencialmente. Tes razón. Cousas veredes, cousas veredes. Xornada 6, 11 de decembro, xornada 7, 22 de xaneiro. Ostra, pois mira, hai un salto aí. Sabedes se saltamos algunha rolda de Copa? Comenta Celtista, pois pon aquí veretiño en YouTube que entramos máis tarde en Copa. Mellor. Non, ¿No? Non sei, non. non estou seguro. Ou cambiou o formato, non. Os únicos que entran máis tarde na Copa son os 4 que van á A Supercopa. Supercopa. E precisamente por isto, porque se supón que ten 2 partidos máis e entran 2 rondas máis tarde. Pero os equipos da Europa League non. Martín Losada di, son ida e volta de Europa League. Non, Martín, son igual que a Champions este ano. 4 equipos na casa e 4 fora. Pero non son os mesmos. Oito equipos diferentes. Igual quere decir nas eliminatorias. Eso sí, ¿no? Eso son ida e volta. Eso sí. Vale. Claro, se quedas dende o primeiro ao oitavo, pasas directamente a oitavos de final. E se quedas do noveno ao 24, pasas a 16avos. Entre o noveno e o 24, logo hai entre eles unha eliminatoria. Bueno. O sea, estás falando de que como non quedes con os 8 primeros, tes todavía 5 eliminatorias por diante. En fin, que vámoslo disfrutar, desde logo. Non queda outra. Bueno. Eu penso que sí. E pregunto meu, Ajá. con que porteiro vamos xogar po ano na Europa League? Espero que ainda non o coñecéramos. Ainda non o coñezamos a esta hora. O O coñezamos, Mallorca pero xa non. parece que tasou o precio máis ou menos de Leo Román en 7 kilos. Eu os pago. Eu Seguro. ahora mismo, pero Seguro. poños aí en riba da mesa, ya leva todo e Seguro. traemos xa. Pero yo que vai a haber que traer O que pasa é que, sinceramente, pesca de arrastre. creo que, bueno, según a información que manejan amigos e demás e tal, que o Celta vai apostar por un porteiro que veña libre. Xa, pois bueno, pois o mesmo conto de sempre. E hai algún porteiro por aí, pois, novo, Sí. Valdés. polaco, tal, non. Pero fálase do segundo porteiro do Borussia Dortmund, por exemplo, 23 anos, 1,90 m e moito, bastante, bueno, porteiro con futuro. Da sub-21 de Alemania, Leo Román. bo porteiro. Eu xa dixen as que serían as miñas apostas. Igual non quere o Celta polo tema salarios e así, pero eu creo que hai 3 porteros libres que xa o dicen que poderían cumplir moi bien. Non son estes porteros de 23 anos, Chesney. pero eu creo que 5 anos ben les queda, que son Livakovic, Alex Meret, que termina con Napoli, Vale, Walter pero Benítez, que xa fai Meret- 2-3 anos. Merete complicado vendo de onde ven e todo, é complicado. Porque quero dicir, el vai ser, Pero igual- según parece, el en Italia quere quedar, cobra bastante, 1000 historias. Sí, pero Más complicado. termina contrato. É Sí, decir, sí, pero una bueno, firma de piso, en vez de por 7 millones por Leo Román, pues igual Ya, pero daslle pero 2 millóns de sinceramente, prima. vale. Pero sinceramente eu prefiro invertilos en Leo Román, levas porteiro para sabe Dios cantos anos e Meré Hai que Para- apostar. é un hai que porteirazo, apostar eh. ben. É un porte- A diferenza Livakovic- é que Livakovic Vale. eu xa o vexo máis asequible, pero en fin. a diferenza para min é que Leo Román vi no partido do Bernabéu, vi no partido do Camp Nou, absolutamente impresionante, pero a realidade é que aínda é unha incógnita. Ten moi boa pinta, sí, a min gústame como portero, sí, pero para deixarme 7 kilos en último en derradeiro ano de contrato, para min, ollo, porque logo estamos co de sempre, que Sergio Álvarez tamén, se o fichas polo partido do Camp Nou, tal,
Soben tranquilos. Estamos falando de que aínda con 24 anos ou 25 aínda non se estableceu en primeira división, que Arrasate non é tonto, e se fora un auténtico fora de serie igual xogaba antes que Grave. Esa tivo este problema outros anos, por Bueno, iso a ver. quere sair de Grave. Outro bo Entón, para mí, porteiro. Leo Román A ver, pero é que Grave é outro porteirazo. Tamén me vale, A min tamén os 7 kilos se mos dicen escolle, pues casi eu Grave tamén me vale, o sea, quero decir, é outro porteirazo de cuidado. Xa verá que facer ese vídeo, Mario Seijas. Veremos. Sí. Oye, que di por aquí Manuel Ramos. Con el dinero extra por entrar en Europa no podemos asumir un traspaso de una posición vital. Creo que o tema é ese. Xa, pero eu creo, a ver, firmemente creo que o Celta o que vai facer é invertir, o sea, se hai porteiros que probablemente señan máis asequibles e todo iso, libres, vai intentar a precio cero con unha prima de fichaxe baixiña fichar un porteiro libre que seña titularísimo, que nos vai a dar puntos e tal, pero quer decir, vais a apostar por algo que é máis factible encontrar libre. Pero tú hoxe apostarías por outro Guaita. Pero por exemplo, no. Como Guaita cando chegou, quero decir. Hai que rejuvenecer a no, pero hai porteiros que teñen moita menos edad, que che poden cumprir 5 ou 6 anos fácil e que non é pouco, que están libres, 5 ou 6 anos de un portero titular no Celta. A ver, non sei qual foi o. Pero quero dicir, a ver, estamos, por exemplo, o porteiro este, o segundo o chaval este do Borussia Dortmund que está monitoreando o Celta, bueno, eso me dixeron. É un porteiro estilo, pues como pode ser Leo Román, igual si non tan tal, pero claro, queda libre. Estamos falando de 7 millóns de diferencia e de moitas cousas aí de tal, o sea, despois tamén tes que reforzar si ou si a dianteira e tes que pagar por Borja e terás que pagar por un dianteiro potente e aí sí que hai que invertir e aí sí que creo que os xogadores costan moita máis pasta, por iso creo que en certas posicións se atopan xogadores libres que poidan valer menos, se van a intentar aforrar os cartos aí. Eu teño casi claro de que na portería van a fichar un porteiro que veña libre, senón mira, creo que gasten. Aquí fala no chat de Dimitrovic e Zilesen. Eu creo que habría que tirar un pelín máis arriba incluso. Como? Sí. Perdón. Dimitrovic ou Zilesen. Dimitrovic para mí non casa co pero aparte xa teñen xa é un perfil White, xa teñen moitos anos. O sea, eu non ficharía un porteiro así. Tan White. Alex Merete e Livakovic están na treintena e para min a única pega de fichar eses porteros libres para min é esa. O que pasa que ten 30 anos, 5 anos eu creo que dan, o sea, os porteiros aos 35 chegan ben, pero máis iso non. Sí. No, pero por eso obviamente Livakovic sí, por exemplo, e logo a volver a buscar. Eu creo que este ano hai material suficiente terminando o contrato en último ano para fichar un porteiro para 5 anos mínimo. Oye, comenta por aquí o señor Madialevo, mandounos un vídeo do porteiro ese Lotka do Borussia Dortmund rompendo un longueiro, que dice que vai sair caro porque este tío é un mangante. Está a punto de parar un penalti, ponse a saltar e pegarlle o larguero e desencaixa a portería, 10 millóns de reproduccións na canle do Borussia Dortmund. Bueno, pois cousas veredes. Amigos, que é unha e pico da mañá, que hai rapaces nesa casa dormindo. Eu quero rapidísimamente uns 2 MVPs da tempada e 2 pufos da tempada, sin pormenorizar demasiado, que temos un directo apaixoante de notas posteriormente. Xente do chat, por favor, 2 MVPs e 2 pufos desta tempada do Real Cruz Celta histórica. Un é unánime, creo. Un xa non lo podemos saltar, claro. non? Claudio Xiraldez o primeiro. Ah, vale, o sea, non conta Claudio. Non conta Claudio, son xogadores. Claudio é o faraón supremo. Ben, vale. Pareceme ben. Por lo tanto, aquí falamos de MVPs. Que creo que tamén nos podemos saltar un. Marcos Alonso. Xa está. Marcos Alonso MVP da tempada número 1. Eso vai ser unánime. O sea, eu tamén penso. Unánime. Para min, Marcos Alonso e Javi Rodríguez. Eu creo que a canteira ten que estar representada por un dos dous. Eu doulle
os MVPs a Marcos Alonso e a Borja Iglesias. Porque creo que Borja, independientemente de que houve algúns, quer decir, un período que non encaixou goles, pero que aportou moitísimo ao equipo sin anotar. Criticóuselle moito, pero creo que sinceramente que marcou moitas diferencias aínda sin marcar gol. Pufo... Ainda non diga os Manquillo. meus. Bueno, Sí. perdón. Vamos primeiro. Pois logo. Vamos por... Eu xa pensei iba a dar todo. MVPs, Seijas e Alex, di aquí Rick Pepinillo. Hombre. Bueno, gracias. Sabe. Rick Gracias. sabe, Sabe Rick, todo. un home que sabe. Gracias claro, por non suposto. porme polo menos nos pufos, que agradezco. Ai, ainda non sabes, ainda nos dixo. Dixo. Ainda guardo bueno, sí, guardo perdón. museo. Sí, Guardo sí. museo. Esos eran os tres MVPs que tiña eu pensando. Realmente, creo que foron os máis regulares. Marcos Alonso seguro. E despois ou Javi Rodríguez ou Panda ou incluso Starfield. Ou se me apuras podemos falar de Alfon. É certo que cando estaba Bamba papou bastante banqueta, pero a segunda volta de Alfon é de top 2, top 3 do plantel. Non sei con cuál de dous quedarme, sinceramente. Eu creo que ten que ser Javi. O sea, Marcos e Javi, porque Borja regresa, tuvo algún partido frouxo e tal, pero é que o de Javi Rodríguez é unha irrupción durante toda a tempada con diferentes compañeiros que é dificilmente igualable. Seguramente ao ser defensa lo hace menos, pero sumando cifras goleadoras incluso claves, ollo, porque non foron goles menores, ni moito menos, máis algún anulado por milímetros. Creo que Javi Rodríguez ten que acompañar a Marcos Alonso en cuanto aos MVPs da tempada. E a partir de aí os pufos, vos diredes. Rafael Benítez. Bueno, carallo, mira, que nos acordamos. Mi madriña. De quen se foi a acordar agora? A ver, non vale decir Manquillo, que non foi o peor xogador. Home, non, pero no, Pufo, Luco de la Torre. Home, pois vale. Tadeo. Bueno, Tadeo. Que xogou aquí un rato, pero... No, porque tampouco é xusto porque non tiveron oportunidades. Se non queres a Manquillo, que estivo aí hasta o final de tempada, a xente que non tivo oportunidades, non sei. Vale, pois vamos a intentar quitar a Manquillo e decir por rendemento demostrable. Mira, voume mollar como non se mollou ninguén esta calde. Non vou decir nin sequera, o sea, Cervi non vale, porque non xogou. Vou decir dos que tiveron minutos de verdade. O que pasa é que vou ser insusto, porque todos tiveron bons e malos momentos, pero... A ver, que dices? Que os teus sacas orellas abertas, Digo, non será capaz. Que digo, Mario. Digo eu, pois ben. Eu, pufos teños claros. O primeiro Manquillo, porque... Porque dixo que non valía. Non valía Manquillo. Manquillo ten que sair sí ou sí. Hai que mollarse. Manquillo vale, porque é un mangante, é clarísimamente, pero non pode ser, tío. O sea, en plan, dame igual que dios de tal. É un... Puido poñer en peligro... Escoita, os pufos da tempada, se o de Claudio é Faraón? obvio, máis que obvio, os pufos da tempada e non vale ningún máis, se hai que elegir dous, Manquillo e Dubicas. O sea, é os que iba a dicir eu. A partir de aí, imos mollarnos máis, venga. Imos mollarnos máis outra. Joder, quero dicir, é que son... Pero pufos que queres poñer de pufos? É que despois tampouco hai moito que tal. Pois poñolle pufo a Bamba polo que cobraba e polo que xogaba. Cuidado. Bueno, cuidado nada. Non nos acordamos daquelas de Bamba, Fixo unha bonita despedida e tal, pero doullo a Bamba polo que cobraba e aportaba, quer decir, porque non era mal xogador, pero claro, aquela ficha e aquel tal e os rendementos non era o que debería. Titularísimo para Claudio, que é o noso pastor. Vale, correcto, eso é verdad, pero ainda así é das poucas cousas nas que discrepo con Claudio. Pero bueno, sempre pensei que Bamba era un xogador para xogar igual noutra posición, pero bueno, é igual. Despois outro pufo...
Pois mira, vai ser unha opinión impopular totalmente, Pablo vaime matar, pero voulle dar o pufo a Hugo Álvarez. Bueno, cara. Buah, E non por nada, senón porque, quero dicir, a ver, vamos explicar. Obviamente Hugo fixo ben, pero Non estou de acordo. para min E cifra. Hugo, non, escoítame, para min Hugo fixo ben. Cal é o tema? Que creo que o que podía dar e o que esperábamos del polo seu talento, eu pensei que iba a dar un nivel de crack. O sea, de iba a ser titularísimo sempre, iba a estar sempre tal, e quedei decepcionado con el en plan porque non acabou de estar, quer decir, aínda así xogou ben, quer decir, pero doullo máis que nada porque creo que tiña o teito moito máis alto que outros xogadores. Quedou moi abaixo. Creo que a distancia non é, Probablemente. non é máis grande que a de Sotelo, por exemplo. Señor Pablo, estabas pensando en ampliar plantilla e igual hai que ir pensando en reducir. Aí tamén. está, hai que empezar a ir sacando a Unai Núñez, os Carles Pérez e estes Bueno, vale. que Antes participan por bótalle decreto. Para mí, como, a mí fodeu unha cosa porque xa os meus pufos o dixeron no chat. Eu quería mollarme con cousas impopulares e veo a Mario tamén no camiño. máis impopular co meu. Sí. Eu creo Máis que contra o réxime. Máis impopular que decir Hugo Álvarez. Imposible, o sea. O tuyo no é impopular, o tuyo é unha falacia directamente. O sea, No. isto sí que é para llamarte. No, pero vamos a ver. Non hai Vamos a ver. Non hai justificación. Pero vamos a ver. Vamos a Alguna ver. cousa é. Pero A cara ver, pouco, cal- hombre. Cara pouco estás aí dando. Déxame explicarme. Non me entendiche. Ou non me entendiche ou non me queredes entender. Porque sodes máis cabeza... Sodes así, cabeza cuadradas. Vamos a acabar a Hugo hostias. ten, Hugo ten máis talento. Hugo ten máis talento. Hugo ten máis talento que o resto da plantilla tal. O sea, ten que dar un nivel moitísimo máis alto. Non pode dar un nivel... O sea, deu moito máis nivel o ano pasado en todos os partidos que xogou que este ano. Moitísimo máis. Lesionado. Eu creo que estás minusvalorando todo o que fixo ano. Eu creo, sinceramente, os dous que iba a decir eu tamén tenen o teito moi alto, sobre todo no sistema Claudio Xiraldez. Para min son Viliot e Hugo Sotelo, que ese sí tenen un teito moi alto. Para min Viliot é máis co inicio de tempada que fixo, sí, é máis co principio de tempada que fixo. Para min Viliot moitísimo máis del. Estamos falando que o ano pasado asomou a cabeza. Esta tempada empezou, o sea, a pretempada de Viliot foi descomunal. Eu digo, este ano 10 goles. A realidade é que este ano, vale. Primeiro comeulle a tostada Bamba, segundo comeulle a tostada Alfon, e terceiro tampouco estaba comeulle a tostada. Espera. Comeulle a tostada Alfon, vale, eso espera. Williot, 5 goles, 4 asistencias. Alfon, o superprotegido Teo Alfon, 5 goles, 2 asistencias. En menos minutos, Williot. Bueno, pero Williot estaba chamado a xa, ser índonos a datos, na xornada 5, eu pensaba que iba a ser a referencia Williot ao Celta. ten 21 anos e o señor Alfon ten 26. En la miña mal ten 17. Nada máis que decir. Williot levan 3 anos na élite e Alfon 1. Bueno, pero, oye, eso xa son outros datos e mil historias. Estamos falando de edad. No, é verdad. Se Alfon rendise un pouco máis tal, podía entrenar co primeiro equipo, non o fixo. Bueno, pues xa está, non é máis. Eu iso dos máis... eu quedeime así porque iso de máis minutos non me cadra cando Alfon empezou a xogar en decembro. Non me cadra. Se tes os datos aí, vale, non digo nada. Pero tamén quero decir que a trascendencia dun e outro, sobre todo, o sea, o de Alfon foi clave en todos os partidos, e non só os goles e asistencias, senón que aportou, o sea, houbo varios partidos na temporada, houbo un tramo que Alfon, salvando as distancias, pero parecía Iago outros anos, é dicir, non por ser tan bo que non está nin cerca de selo, sino de que parecía que para que pasase algo no ataque do Celta habería que darle o balón a Alfon, porque no resto é plano. Entón, non sei, pero para mí compararlo con Alfon está moi lonxe da realidade. E Viliot
Es que non se fixo, a ver, eu agardaba moito del, eu teño moitísimas esperanzas nele e tal, pero non se fixo un posto de titular tendo a media punta tan así, o sea, es que foron Alfon, Bamba e Iker Losada, ninguno foi indiscutible, todos tiveron tramos e tal. Sí, E eu eu entendo agardaba esa moito parte. de Bilio, porque eu creo que Bilio vai ser un fora de serie, a igual que Hugo Sotelo. O sea, sí, está Fran, está Damián, está Ilais, pero eu agardaba este ano de Hugo Sotelo que dera un paso ao frente e liderase o medio campo do Celta, porque o que dicen no seu día o manteño. Para min, Hugo Sotelo é o xogador do Celta que máis alto ten o teito, incluso máis que Fer López. Outra cosa é como acompaña a cabeza. Eu creo que non vai ser dos mellores. Eu creo que Fer López vai facer máis cosas no fútbol que el e tal. Oxalá me equivoque, pero para min é o xogador con máis cualidades para o fútbol de toda a plantilla, de toda a canteira. Pero eu agardaba moito del este ano, pero entonces, para min, Bilio te Sotelo, sen facer mala tempada ninguno dos dous, pero polo que agardaba deles. Bueno, pues nada, vamos a acabar a tempada clasificándonos a Europa e a hostias aí quen está ganando. Isto é unha cousa fantástica e moi coherente tamén co que estás... Non podías un cambio de opinións, toma, hombre. Mario e eu somos así, nas malas calamos e tal, pero cando a xente non espera, aí estamos para dar pausa, hombre. Oye, Claro. estou vendo moito Williot, moito Sotelo e moito Iker Losada no chat en cuanto aos pufos. Eu sempre teño que quedar... Para min, o único... Bueno, de Iker eu que sei, eu esperaba moitísimo máis de Iker, moitísimo. A ver, chega de non xogar no Betis, chega tarde mal e arrastro, con un equipo que sí que vai rodado. Eu veía normal que non xogase tanto. E ainda meteu un gol en Girona, si Sí, a ver, sí que se podía esperar máis, pero non creo que ves, aí sí que non creo que seña xusto con el todo eso. Non sei. Pois eu non sei con que quedarme. Atopouse con un nivel de Alfon descomunal, tamén Billiot que non o fixo mal, entón difícil para min entrar no equipo. Di SMD, verlo me parece mejor que Hugo Sotelo. Eu, o sea, se falas do nivel, ahora mismo tamén, eu estou falando das capacidades que ten, que para min Sotelo non deu aínda nin o 20% do que ten dentro. O sea, non confundamos. A min, se me dis quédate con un, seguramente quedaríame con Fer López. Ahora se ten que salir uno do Celta. Pero para min, o teito, falo do teito que pode ter, como o teito que podía ter, non sei, por decir algo, Jelko Pino, pero non chegou ni ao 10% do que podía dar porque a cabeza non acompaña. Pero se houvese feito as cousas ben e houvese tal, pois igual os estaba no Celta sendo Brais Méndez, por así decirlo. O sea, Jelko Pino é un claro exemplo do alto que podes ter o teito e acabar xogando pois no Pontevedra. Falo diso. Bueno, amigos, pois despois desta reflexión con Jelko Pino, os meus pufos voullos a dar a dous xogadores que me desesperaron, dos cuales estuven toda tempada non, todo 2024 esperando por eles, realmente esperando a que deran ese, bueno, deste non, pero vai chegar e vai ser importante, vai tal. Bamba e Dubicas foron unha cosa indigna, realmente. Pero, indigna. Ti crees que... Vale, pero ti crees que é normal o que... O sea, non vale Manquillo, que estivo aquí todo o ano. Claro. Mono é un Manquillo cuánto xogou? E nos mollando vamos a decir de tal e tú vas ao fácil. Manquillo enfadouse e non xogou máis. Eres un sinvergüenza, Pablo. Suscripcións fora, membros fora, o sea, vou decir outros dous pufos. Vicente Guaita e Fran Beltrán. Sirven, iso é mollarse, sirven, vale. Vale, pero o derradeiro palo a Bamba despois de es que increíble. A ver, o de Guaita... E o de Guaita, que quero dicir, tampouco creo que fixera unha mala tempada, pero sí que o tema do ombreiro desa lesión tal, lastrouno totalmente e non acabou de dar o nivel que realmente podía ter, pero creo que o tema de edad e o tema de ter que recuperar xogou en contra del, pero sí, clarísimamente é un dos pufos para min tamén, sí.
Fran Beltrán ha hecho Fran auténticos Beltrán- partidazos. Pode ser. Fran Beltrán, quizáis o tema é que tamén esperábamos un pouco máis de teito máis arriba, un pouco máis de fútbol del, porque creo Bueno, que Fran eu Beltrán xa non. Se creo que Pois, xa o vimos eu, a Fran eu, Beltrán. eu sí que creo que Fran Beltrán ten máis fútbol do que Amosa, Porque eu realmente Eu acordo creo do que Fran non. Beltrán ao principio como máis cuidando o balón e movendo máis o balón e tal, non. Ahora parece que xoga ás veces como limitado en facer certos pases que como pasen un pouco de certa seguridade non se atreva a facelos. E creo que sí que ten máis talento para iso. Fran Eu infravalorado, creo que pon ten. aquí Quinia, totalmente, porque o tío leva non sei cuánto partido no Celta, leva 5 anos sendo titular casi indiscutible con todos os adestradores que pasan. Pero a mí non me acaba de entrar por ollo. Por lo tanto, como me quentan, quéntome, como decía aquí no chat. Mario Seija, 2 puntos. Quentarono e quentouse. Pois eses son eu agora. O problema para min de Fran Beltrán, para min no Celta tocou teito e non imos ver unha imaxe mellor ca que deu. Unha imaxe moi válida. De feito, vos sabedes que na maioría dos partidos na que eu daba alineación poñía a Fran Beltrán, tamén un pouco agardando o nivel que poden dar Damián e Sotelo. Pero para min o problema de Fran Beltrán é que non é un medio centro perfil para este Celta. Eu creo que posa Fran Beltrán sen ir máis lonxe no Rayo Vallecano, o sea, de onde vi, ou no Rayo Vallecano ou nun equipo do estilo, ou no Mallorca, bueno, non, no Mallorca tampouco, pero no Rayo Vallecano eu creo que Fran pode dar un nivel moitísimo máis superior a este. Que quere decir? Que non toda clase de xogadores... Que quere decir? Vaite con toda Dios. clase de posición. No, dame pena darlle Entón, o pufo a Fran, dame pena. Non vai dar moito máis, pero para min é un moi bo xogador de primeira división. Sí, E no sí, Celta pero non molesta. non foi pero eu injusto. creo que Non foi injusto. Pido no disculpas. Celta... Pido disculpas co tema de Beltrán. Quentarme, tuve que decir algún que tal. Seguramente fixo mellor tempada co propio Hugo Álvarez, pero que penso que para dar un escalón máis hai que ter outro centro do campo, sinceramente. Viuse con a nada que Ilais Moriba dache un pouco de salsa, rodeado de rapaces. Ilais é outro dos que tiña en mente para poder darlle MVP, o sea, porque Sí, pero parece que non, suplente, pero bastante suplente. Bueno, pero tivo moitos partidos de marcar moitas diferencias e de cambiar partidos, de entrar e cambiar a cara do partido, cousa que outros medios centro... No, está claro. Pero bueno, ben, xa falaremos na notas. E para min, claro, unha pena que Damián lle pasara o que lle pasou co tema do pai e todo, porque senón creo que houvese pillado máis minutos e... E atención un momento. Eu creo que é un rapaz que merece máis. Un momento, porque isto pode ser obxecto de MVP e de pufo dependendo do tramo da tempada. Pregunta Carmela, atención. Unha pregunta. Que opinades da tempada de Mingueza? É que eu a min... Eu creo que só hai unha lectura. Pa min de claroscuros. Para min claroscuros porque creo que ofensivamente está no top 3 do equipo, igual ou no máis arriba do equipo, e defensivamente, claro, é que baixa moito o nivel. Quer dizer, ofensivamente, todo o que lle dá ao equipo probablemente seña top 3, digo, por non decir top 2 ou top 1. Quer dizer, marcou moitas diferencias en moitos partidos, non só asistindo ou marcando, senón co que aporta ao xogo. Que pasa? Que quizáis en certas labores defensivas, actitudes e demais, para min houve partidos que me sacou de quicio. Eu creo que o tema de Mingueza pode se resumir con que foi pufo en varias ocasións. Aquí temos yo pufo en varias ocasións ao longo da tempada, pero que o Celta está en Europa por xogadores como Mingueza. O sea, ter xogadores dese salto en certo momento no que tens que ser diferencial, dache ese peldaño para de verdade certos partidos que en vez de un se san 3, que en vez de 0 sea un punto, etc. Por lo tanto, bueno, é difícil. Eu creo que a tempada de Mingueza está nun 6,5, 7, pero por media entre 3 e 4 9 e 10, realmente. Alex, por último. Para mí na tempada de Mingueza defínese así. Primeiro tramo da tempada Champions League, segundo tramo da tempada de descenso.
E máis ala de irregularidade... Non creo nin tanto tanto no. nin tampouco. Nin No, esas, no, nin tanto esas no, datas, vamos. ollo, Para mí ao Tanto principio no. Mingueza era unha cousa brutal, pero auténticamente brutal. E na segunda parte da tempada, pois iso, o que din, es que a lectura de todos os partidos é isa. Ao descanso, o mensaxe é increíble o de Mingueza, non me compensa, sei que agora na segunda mitade vai marcar un gol ou vai dar un último pase brutal, pero para min os outros 89 minutos que está no campo non me compensa. Bueno, foi para min, pero- sí que foi. Eu non dou pufo a Mingueza pola primeira parte brutalísima da tempada. Pero se teño Bueno, que mirar... eu creo que está- Nestos de últimos comparación, partidos Estuvo para ben. min estivo para min top, non, tampouco. Eu creo que estuvo máis cerca de Contra o MVP que de Xetafe, Pufo, Sí, Contra o para min Xetafe tamén. non. Bastante máis. Contra o mira, Atlético non. hai que decir, mira que me saca de quicio en moitos aspectos defensivos de moitas cousas, de verdade que me saca moito de quicio, pero sí que creo que marca tantas diferencias ofensivamente que sí que é un xogador que Para bueno. min, para que compense iso de estar para seus destellos, tes que xogar moito máis arriba e tes que ser Mostoboi, por decir algo. Se non eres Mostoboi, para min iso non, para min non compensa. Para min é un claro exemplo do insusto que é o fútbol, porque agora eu pasei anos frustrado simplemente por Iago, porque a min na selección dame igual, pero frustrado porque Iago non podía ir á selección, fixera o que fixera, o sea, dando recitais cada semana e tal, que Mingueza neste último tramo, porque ao principio merecía, pero neste último tramo que sea un indiscutible da selección, pois Extraño. para min iso é un reflexo do que é o fútbol, o sea, o insusto que a veces o fútbol é que vai de momentos de onde estás, de como e tal. Pero para min Mingueza cáeme moi ben, teño a súa camiseta deste ano, ten seu nombre, a segunda equipación, pero a min, o sea, o segundo tramo de Mingueza non o podo mercar por ninguna parte, o sea, a maior decepción que levei no Celta dende Xaneiro, porque repito, que non é de merecerlo. A primeira parte para min, o sea, o post no Liverpool é merecido. O sea, en Xaneiro podían haber pagado la cláusula non dos que se falaba no Liverpool, o Bayern de Múnich e tal. Pero a última parte non a merco. Acabouse o tema Mingueza. Celtista 22 comenta: Mingueza é un xogador raro de ver de cojones, pero abre camiños. Pois é un bo resumen de Mingueza, a verdade. Sí, totalmente. E abriu o noso camiño a Europa como nos podía haber aberto o camiño a rañar abaixo co Sporting de Gijón e con María Santísima. Irémonos, non? É 1:30. Levamos 3 horas e 20 de directo. Sí. Anunciarlle a esta xente que teremos próximamente podcast, xa se anunciará de todo isto, Teremos faremos cousas. directo. Teremos cousas Que se entre semana. Falaremos de cousiñas. Quer decir que isto non para. Temos pendiente tamén un especial de charla tertulia con ex canteiráns do Celta, que o falamos un día en directo, e mandamos un saludo a Antón de Vicente, que me acaba de dar me gusta en Twitter, polo tanto está experto. Grande Antón de Vicente. Intentaremos facer aparte que sempre que colabora en podcast e por aí, a verdade é que fai fenomenal. O sea, a min é un tío que me gusta moito falando. O sea. Gustaríame facelo, este bravo. Algo de canteira, que nos conten cosas de aí dentro. Teño ganas. Pouco máis. MVPs, sempre 1923 Celta e Mario Seijas 11, que espero que todo o mundo hasta a hora da noite xa vos este seguindo en todas as redes sociais. A Alex, dependendo do tramo da tempada, é mellor silencialo un par de días, pero quitando eso, sabedes que hai cousas de interés por esos perfis adiante. Polo tanto, bueno, xa vos coñecen todos por aquí. A Alex xa o paran pola calle. Entre Alex e Iago Aspas estos días debo andar a min espero por aí, A min espero que aquí non me paren pola calle, porque estou seguro de que non vai ser para nada bom. O sea que Bueno. No. É que non me sigan pola calle tampouco. A ser posible. Bueno, amigos, que acabouse o último pospartido da tempada. E que tempada contamos aquí, A verdade é que, bueno, eu
estando xa un pouco máis lonxe de Vigo, podendo ir menos veces a Balaídos e tal, tamén, por que non dicilo, aferrándome o meu sentimento futbolístico, dividiuse un pouco tamén co Ourense este ano, incluso un pouco máis, pero non perdín o celtismo, pois por tamén estar aquí tocando a realidade do celtismo semana sí, semana tamén, falando con vos, falando co chat, etc, etc, bueno, penso que é positivo, porque pasámolo ben, e facer resumo dun ano, que a conclusión sea que bueno, que fomos felices certamente, pois penso que é un bo resumo de todo isto. Polo tanto, emplázovos a continuar aquí gañándovos moitos máis cachopos ou outras cousas, esperamos que outra cousa, porque xa máis cachopos, estou pensando hasta ahora un cachopo. A próxima vez vamos máis de tranqui, que... Sí, porque mi madriña. Eu despois non me entraba nada de beber, nin de comer, Maciña, nin de nada. Así nos decían por aquí, vimos pola calle, pero levábades mala cara. Home, pouca mala cara levábamos o sol. Íbamos hinchados. E 3 cachopos que nos criou, bueno. Que foi un placer, Mario Seijas, seguirá sendo un placer. Isto non é unha despedida, nin sequera un ata logo, é un ata dentro dun rato. Polo tanto, verémonos nos bares, nas pantallas, donde toque. Pois verémonos logo, porque non queda outra. Eu feliz e contento de haber compartido esta tempada con Bosco, porque, bueno, eu que digo, cando empecé esta tempada pasei momentos moi difíciles, estaba nun momento bastante crítico, e agora acabo a tempada como Celta, a tope. En parte, pois é grande, o sea, é gracias pois a todo isto que fas ti, Pablo, e os meus compañeiros, por suposto, a calidade humana que hai aquí e todo, e por suposto tamén aos nosos seguidores, bueno, e chat en xeral. Con isto, pois nada, mandarlle un grande abrazo a Jota, que non sei onde está, e nada máis, a la Celta. Señor Alex, apareciche como un rookie e aquí te quedache. O tío Javi Rodríguez sentou cunha silla e non o levantou de aí nin os 3 fillos, macho. Que barbaridade. Aí apareceu a familia inteira. Bueno, con este tío temos hasta canteira para... Que conste en acta que aquí fon o Iago Aspas do equipo, que dixen, espera que teña un rapaz aquí que fala bastante ben, que tal, voulle falar a ver se quere vir con nós. E fixen eu de Iago Aspas aquí. E apareceu un Marcos Alonso aquí dun día para outro. Ni máis ni menos. Foi unha de Iago Aspas, sí señor. Foi un placer, Alex, en cualquiera caso. Pablo, ponte as pilas porque isto non pasa desapercibido, temos moito éxito, xa maneso ofertas, así que renóvame, que só teño contrato aquí hasta o 30 de xuño, pon a pasta e ponme o contrato que me fago un iPhone e me vou Eso digo eu, como aprendeu do amigo, que barbaridade, como se lle pegan as cousas malas, tío. Que barbaridade, que barbaridade. Que mal. Me ves noutro podcast. Ves? Por eso falo eu de que a min tamén me tentan, pero eu sinto os colores do señor Pablo, hombre. A ver, aquí non historias pedir cartos nin eso. Aquí non somos excluyentes. Non che vale tremendos cachopos, non che chegan os cachopos, vaya, me cago en... Aquí somos o Madrid, pagamos con gloria, ni máis ni menos. Eu sinto, sí, é verdade, eu sinto moito, o sea, estou aquí moi a gusto, sabedes que eu non teño pelos na lengua, e se non quero estar nun sitio non estou, pero tamén te digo, Pablo, tamén te digo, eu son sincero totalmente, pero a min ponme noutro podcast, un cachopo por podcast, moito ollo, que eu na miña carreira non gañei nin siquiera cachopos para alimentar a toda a familia. Si me chaman dun podcast de Sevilla e me dan un cachopo... Bueno, en fin, Alex, que estaremos en contacto. A xente dice aquí entre kebabs e cachopos que vamos apañados, pero sexa como sexa, espero que sigamos dándolle caña xa, porque que isto non para. Iso, disponible para cando se poida. Xa sabes que se estou na casa e non traballo, aquí metes metido. Se me costa o divorcio coa muller, pois que coste. No, aquí ela está máis contenta que eu. Ten a televisión para ela sola.
está máis contenta que eu. Pero- Hai días que me din, pero non tes podcast, non tes nada que facer, así que Eu- tranquila que aquí estou. Eu entendo que a túa muller ahora mismo ten a tele encendida, o like posto e vendo directo. Home, si xa, isto é como no colexio, si xa non nos van ver nin as familias, quen carallo nos vai ver, non? Eu espero No, que... ás veces depende a noite ou o ve en directo ou o ve ao día seguinte. Aí está, xente do diferido. Porque o sea, Alison non o perde, igual ao día seguinte pois o ve con elas. Ollo Alison que di que incluso lle falan as rapazas, as compañeiras no colexio de que a veron no podcast. Que isto xa é unha cousa de romper barreras de todos os tipos, edades e colores. Hombre, É toda unha Os cena. rapacillos, o futuro do Celta está aquí. A ver se facemos máis celtismo que fai falta. Sí, señor, sí, señor. E que os que se fixeran do Celta estes días que se queden, que non se van defraudar. E que se suscriban, home, xa que están, bueno, eso é todo cuota de mercado, eso é así. Amigos, vémonos cedo. Si Dios quiere, ¿no? Habrá que meter aí algún pau, alguna cousa, eso vai estar intenso. Eso, faltan as notas, falta mercadeo, Falta de todo. van seguir É que non véndonos paran. as... É que non hai vacacións que valgan. Ei, que si este... Claro. nada, rañala, tes razón. Amigos, a la Celta, estamos en Europa. Para os que creían desde o principio, para os que non creían nin na xornada 32. Vamos aí, estamos. Oye, ¿Cómo se dice? ¿Cómo Furganería. manipular? Ajá. ¿Cómo manipular o que se dice? Madre mía. Donos do relato. Ainda así quero che ben igual, pero vale. hai ter razón Josep Rábade e Antón vai acabar na cama antes que a nós. O sea, con 6 horas menos aí, vais a acostar antes Antón que nós. E vai cenar digo antes que que a min, desde logo. Bueno, que nos vemos, amigos. Moitas gracias por toda esta tempada. E non vos durmade moito, que xa estamos aquí en directo dentro de un rato. Así que, vémonos aí. Boas noites. Buenas noites. A la Celta. Da forteza e corazón. Ahora aparecen as nenas por detrás. Europa Para verte campeón. Tanto tempo te buscaron, seguindo coa tradición, ata o día no que morra. a cruz Celta de Vigo. Bueno, rapaces, sale. Un chucho no cu que se di. Aguriño. A rañala. Que panorama. O dos nenos molou moito. Dormido estou eu. Bueno, amigos, pues hasta. É que non me quero nin despedir en plan despedida de tempada, porque aquí ainda non rematamos a tempada como quen dice. Por tanto, isto aí continúa. Quero lle dar recordo a xente do diferido, por suposto, e pouco máis. Por lo tanto, vémonos na próxima. Estaremos seguramente pendientes da actualidade do Celta. Cuidado que se empeza a sonar un mercado. Que máis vou dicir? Sí, por suposto. Xente diferido que nos comente. Se non é, bueno, a ser posible, a pregunta sería un momento da tempada que recordedes. Eso é o que pido que nos deixedes na caixiña de comentarios. E se non, un momento das tertulias. Si recordades algo en especial, destacarle. Foi unha tempada longa e intensa. Cagámonos María Santísima moitas veces. Disfrutamos moito, rimos moito. A ver se vos acordades de algo en especial. Queda aí eso. Buenas noites a todos. Soños europeos para